a sesión plenaria que ten na orde do día 10 puntos. O primeiro é dazón de contas da resolución da alcaldía dende o 23 de decembro de 2025 ao 31 de decembro de 2025, da resolución 1663 do 23 de decembro del 25 a resolución 1702/2025 do 30 de 12 de 2025 e dende o 1 de xaneiro de 2026 ao 22 de xaneiro de 2026. Resolución 1/2026 do 0201/2026 a resolución 76/2026 do 22 de xaneiro de 2026. Alguna cuestión? PSCT? Hai unha cuestión que aparece recollida nesta dación de contas, pero prefiro levala en rogos e preguntas. Bueno, como consideres. Benega? Unha pregunta. Esta unha resolución de inicio de expediente de venta de tramo do camiño público desafectado en Igrexa Calo é o que xa faláramos no pleno, verdad? Exactamente, sí. PSOE? Ampliación do prazo de execución das obras de mellora no consultorio de Puente Vea. Pois sí, vos non estades na mesa de contratación, pois estabas ti. Bueno, pois a licitadora, sabedes que tiñamos 4 licitadoras, 3 foron renunciando, hasta chegar a carta. E a cuarta empresa pediu unha ampliación. Lóxicamente é o volver a iniciar todo ou aceptársela. Por lo tanto, se comprometeron a presentaron en tempo e forma. En maio, creo que dixeron, pero xo podo corroborar, entregar o dispensario de Pontevea finalmente en condicións e coa obra finalizada e entregada. En maio deste ano, 26? Sí, porque si non. Alguna cuestión máis? Teño outra dúda, isto é un pouco curiosidade, porque que, como me escoito, vin un tema que desconozco o tema, por iso pregunto, que hai un pago de indemnización por sentencia a Paula Prado del Río. Non sei en que consiste esta indemnización. Sí, por suposto, pois, bueno, non sei se sabes, deberías de saberlo, que Paula Prado tiña unha plaza no CIN. Cando eu cheguei xa estaba nun proceso de estabilización por parte do outro, xa estaba iniciado o proceso de estabilización. Evidentemente non, pero sufreu o proceso de estabilización e o tribunal considerou que non estabilizaba. Por lo tanto, según a propia lei, como a todos os traballadores que non estabilizaron, que algún outro hubo, hai que indemnizarla. Xa pone aí un pago por sentenza. Vale. Alguna cuestión máis? No, entendo que non. Maite? Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Punto número 2, dación de conta da composición das comisións informativas. Bueno, pois como todos sabemos, dimiteu Noelia Castaño Gosende, concelleira do BNG, no seu lugar tomou posesión Almudena Taboada Castro. O grupo do BNG, con data 11 de xaneiro de 2026, presenta unha comunicación sobre a composición das comisiones informativas, bueno, a composición con respecto ao seu grupo. Bueno, creo que tedes todos a composición, como queda. Alguna cuestión ao respecto? Ningún grupo, non? Vale, moi ben. Pasamos ao seguinte punto, que tamén é unha dación de contas das portavocías dos grupos políticos municipais. Bueno, pois isto é o mismo. Presentou o grupo do BNG un escrito solicitando a modificación nas portavocías, tendo en conta a incorporación da concelleira doña Almudena Taboada Castro, logo da renuncia de doña Noelia Castaño Gosende. Alguna cuestión? Por algún grupo? Nada. Vale. Pasamos ao seguinte punto. Moi ben. O punto número 4, temos que votar a incorporación deste punto, porque xa como avanzamos nas comisiones informativas aos voceiros, é unha proposición da Alcaldía de aprobación do POS Plus 2026, expediente 2025/A008/000027. Sabedes que o POS hai que presentarlo antes do 6 de febreiro, indudablemente había tempo, pero non concordaba co pleno. Por lo tanto, vamos a proceder á votación da incorporación do punto. Votos a favor?
17 votos a favor, por lo tanto queda aprobada a incorporación. Bueno, pois o proxecto que xa vos avanzamos e que se os fixo chegar é afirmado e acondicionamento do viario municipal entre Montouto e Penelas, unha carretera que así o precisa, que é moi necesario. Bueno, eso é o que hemos decidido. Alguna cuestión, PSCT? Estamos xa debatendo o proxecto ou a inclusión? No, a inclusión xa está aprobada. Vale, non temos ninguna... O sea, non temos ninguna oposición, por suposto, a esta obra. Eu sí que veño dicindo, que me dá a sensación, ese que me dando a sensación igualmente agora con este POS, que se destina a gasto corrente o tema do POS para inflar bueno, unha cuestión, creo que casi de publicidade ou de autobombo, para non facer tantas obras, porque realmente vai para gasto corrente. É dicir, esta obra meteuse a maiores por se sobran os cartos do POS, que xa sabemos que van sobrar. Entón, bueno, xa o dixen cando se trouxo anteriormente, que creo que se destina a gasto corrente, o que podería asumirse con cartos municipais, para despois facer con cartos municipais obras, para logo non dicir que son da Diputación. Esta é a sensación que teño. Mais esta obra vai sair adiante co POS adicional, en concreto a esta non temos ningún inconvinte, vamos. Benega? Concordamos completamente coa compañeira de PSCT, mas sí que é certo que teño que, como se nos indicou, que esta obra se metía porque non podía ir ao 100% a gasto corrente, que hai un porcentaje que tería que ir a unha obra. Sí que nos chama a atención que claro, non pudo ir á comisión porque, bueno, sí que é certo que desde aquí tamén digo que os funcionarios traballaron moi rápido e moi ben para poder meter unha obra en un plazo moi corto de tempo. Pero sí que nos dá a sensación, como xa vimos dicindo desde hai tempo, de que non hai unha planificación real do que son as obras. Porque vostede chegou e dixo, teño que facer unha obra obligatoriamente, pois, cal podo meter? Lle toca a Penelas. Bueno, nosa sensación que temos é moi negativa en canto a isto. PSOE? Nos concordamos totalmente co que acaban de decir o resto de portavoces. Consideramos que o feito de gastar unha parte importante do POS da Diputación en gasto corrente, concretamente en luz e auga, é un indicativo de unha falta de iniciativa política. É dicir, se semejante envergadura económica se vai a destinar a pagar luz e agua e que non tedes proxectos propios. No obstante, respecto á obra, imos a apoiar porque estamos de acordo e a solicitamos nun pleno. Bueno, pois, para clarexaros ben, porque vexo que aínda se suscitan algunhas dúbidas, isto é unha cuestión de xestión pura e dura. Nos estamos gobernando, decidimos como queremos facer. Evidentemente, este é o diñeiro que lle corresponde a Teo, a Diputación, insisto, non nos dá absolutamente nada. Eso sería si facemos convenios extras, xa o teño explicado bastantes veces. Entón, isto non é un inflamento de orzamentos, inflamento era o que se facía no único orzamento que un vin, cando estaba aquí, que se prorrogou ad nauseam, por certo. Ese orzamento no que se decía que se iba a haber unas ventas de parcelas. No, aquí non hai nada deso, simplemente chega o POS, nos decidimos que é máis rápido e máis efectivo, o cal está constatado, non que o diga eu, o que é medible non é opinable, xa o sabedes. Isto é así. E vamos máis rápido con licitaciones propias e sobre todo porque, mira, o vemos día a día, cambian os modelos, volven a pedir que se axusten os modelos á obra. O temos aquí aprobado un montón de veces. Decides que meto esta obra porque é como para xustificar. Non, María, non. A meto porque é obligatorio meter esta obra. E evidentemente hai unha planificación. Nos non seguimos os dictados ni do que nos di aquí o BNG, ni o PSOE, ni tal. Nos falamos coa veciñanza. Temos máis de 80 e moitas obras a día de hoxe. Eso de que non hai planificación, lóxicamente, non hai que... O sea, queda moi bendito, pero non ten ningún fundamento. E así o demuestran, é inapelable. Todas as obras que temos, e además hemos actuado en urbano, en rural e nas 13 parroquias. Por lo tanto, pouco que dicir. PSCT? Eu xa entendín
perfectamente o día que se falou en comisión, e que explicou tamén a secretaria, que esta obra é obrigatoria. Non, eu non teño nada en contra da obra. Eu o que digo é que, xa que volvemos a traer o POS aquí, hai uns cartos que obviamente lle corresponden a Teo, tampouco digo que estén inflados orzamentos, pero que sí que se poderían destinar, en vez de a gasto corrente, máis unha obra, que o mínimo que obriga é unha obra, poderían facerse 3 obras. Hai unha xestión que efectivamente é vosa, eso é indudable, e que é política tamén, e que é a que eu veño remarcando que se está facendo. Estás usando estes cartos para gasto corrente, baixo o meu punto de vista, para non parecer que as fai a Diputación. Creo que este é o motivo, e para logo darnos golpes de peito dicindo que se fan as obras con cartos propios, cando en realidad usamos o que deberían ser os cartos propios para pagar o gasto corrente, que parece o lóxico, os nosos cartos para pagar luz e auga como mínimo, como cada quen faría na súa casa, e aqueles extras que nos dá a Diputación para facer as obras. Agora, efectivamente, esa é a vosa política. Eu solamente estou dicindo que esa é unha forma de actuar que me parece que non é, en este caso, a máis operativa, porque destinar permanentemente un POS para gasto corrente, que sabes sí ou sí todos os anos que vas ter que pagar luz e auga, a mí non me parece operativo. Por eso o traigo aquí. BNG, por favor. Bueno, desto xa temos debatido varias veces de por que se usan os cartos para gasto corrente. Unha decisión política, vostede di que a toman, bueno, está ben, é a súa responsabilidade. Despois, di que hai planificación. Entonces, se hai planificación, por que o proxecto desta obra se fai en 4 días? Non estaba planificado, entón onde está a planificación? Habrá planificación noutras cousas, en esta en concreto, non? PSOE, por favor. Bueno, pois, Eloi, sí que hai planificación. O que pasa é que esa obra que xa estaba planificada, de feito, a tiñamos cuantificada, por eso se pudo facer tan pronto o proxecto, xa o podes deducir ti mesmo, porque xa estaba proxectada, pero íbamos a facela con fondos propios, porque, insistimos, é moitísimo máis rápido. E é unha cuestión, lóxicamente, nos estamos gobernando, gobernar e decidir. Para iso, dentro de un tempo, haberá unhas eleccións e os veciños decidirán se lle gusta este modelo ou lle gusta o que aplicaba o anterior executivo, que facía como única obra os cartos que nos daba a Diputación, porque estaba afogado e non facía absolutamente nada. É dicir, facía 3 obras ou 2 obras ou unha obra ao ano. Eso sí que non é... Pregúntalle aos cidadáns, non me preguntes a mí, porque, bueno, vamos a ver, eu sou unha xestora, evidentemente, e decidimos en equipo o que vamos a facer. Evidentemente, a mí me parece máis importante facer 80 e pico obras que levamos, que además só fai falta darse unha volta por todo o Teo. Estamos actuando nas 13 parroquias. Te podo dicir todas as obras que temos que ya estemos repasadas unas cuantas veces. Polo tanto, a ti non che parece ben, o respeto, lóxicamente, faltaría máis, pero os que estamos gobernando somos nós. Polo tanto, é a nosa xestión. Creo que é unha boa xestión, porque así o indican os números, así o indica como hemos baixado a débeda, con un 100% de obra con fondos propios, que antes era inexistente. É dicir, se facían as obras do POS e acabouse a cuestión. Bueno, vamos a proceder a votación. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 5 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 5, aprobación da modificación da ordenanza reguladora do precio público pola utilización dos servicios de conciliación da vida familiar e laboral, expediente 2026/X999/000015. Bueno, pois a modificación da ordenanza, así como reguladora do precio público. Esta modificación materialízase tras a petición oficial da directiva actual do CRA, precisamente fai gala o nome da ordenanza, que non é outra cousa que a conciliación familiar. A modificación consiste nun punto para que o CRA poda dispoñer dun servicio de madrugadores, sempre cun mínimo de nenos, evidentemente. Nós, como equipo de goberno, estamos por favorecer a conciliación o máximo posible para todos os teenses, ademais de apostar claramente polo CRA e por toda a formación.
Insisto, a ordenanza non se modifica en ningún punto dos anteriores, simplemente se inclúe o Teo Madruga no CRA. O concelleiro de área, Cerqueiro, non sei se quere comentar algo. Sí, nada, boas noites. Simplemente, pois, efectivamente, o que plantexa a alcaldesa, o que tiñamos aprobado neste Concello non contemplaba o Teo Madruga, que é o programa de conciliación que temos polas mañás nos centros educativos, non contemplaba o CRA, e simplemente pois, ampliar o servicio para as familias que así o precisen e así non lo soliciten. Non hai moito máis que dicir. Gracias. Perdón, PSCT? Sí, estamos de acordo, xa falamos que o único punto que se modifica este, por tanto, parecenos de feito moi positivo para a continuidade do CRA, que a veces adolece de falta de alumnado, e unha das causas máis que probables é o tema da conciliación, nos horarios que non son bons para conciliar, así que todo o que vaya neste sentido nos vámoslo a apoiar. Vale, pero non é modificación dos puntos. Os puntos continúan igual. Inclúese un. Non se modifica nada. Entendo que o que se chama Te Madruga nos CEIPs non se chamaba así antes. Agora faise unha clasificación donde diferencia Teo Madruga nos CEIPs e Teo Madruga no CRA. Inclúese Te Madruga no CRA e cambia o de Teo Madruga nos CEIPs, o título, o epígrafe. Bueno, non cambia ningún punto, insisto, se inclúe ese, o de madrugadores. Claro, o que pasa que antes non existía Teo Madruga nos CEIPs, agora fais esa diferenciación. Un Teo Madruga, claro, e agora hai dous. Que era dos CEIPs, entón, era só a única opción que había. Ora, a ver, unha segunda opción que a do CRA, eu creo que é normal poñer Teo Madruga pos CEIPs, Teo Madruga po CRA, que é o que se fixo. Sí, de feito eu creo que está ben organizado, vale. Non teño ningún problema xa. Moitas gracias. Empecé a miña intervención dicindo, non teño ningún problema, está ben redactado, perfecto. Portavoz do BNG, por favor. Nos todo o que vaya en favor de mellorar a situación dos CRA nos parece ben. Voceira do PSOE, por favor. Sí, bueno, entendemos que no ámbito de conciliación da vida laboral e familiar hai moita literatura, moito texto e realmente se leva poucas ocasións á realidade e as familias siguen tendo necesidade de axudas e de colaboración no eido laboral e familiar. Nos parece unha mellora interesante, se viña pedindo desde hai tempo pola comunidade educativa e mola apoiar, por suposto, porque pensamos que o CRA ainda precisa moitas melloras, pero esta é importante. Pois estamos, ahora che dou a palabra, Juan Jesús, estamos totalmente de acordo que hai moita literatura, e feitos son amores, aquí está isto, e a lo mellor esta petición a nos chegou oficialmente coa nova directiva da AMPA, non? Da AMPA. Non tiñamos constancia dela, sí que houve un intento pola anterior directiva de comedor, que quedou frustrado porque non tiñan, o temos comentado aquí, un proxecto, bueno, así comentaron os técnicos da Xunta de Galicia, non era un proxecto viable. Juan Jesús, por favor. Sí, nada, solo quería confirmar, xa como teria me chamaron mentiroso, pois non quero aventurarme de dar un dato equivocado. Houve unha reunión campa do CRA, eu creo que foi en noviembre, non atopo e foi cando a nos enteramos por primeira vez este equipo de goberno de que solicitaban ese servicio. Entón xa no momento nos puxemos o día seguinte mans a obra e casi conseguimos que cando os rapaces volveran de vacacións de Navidad, de Nadal, tiveran o servicio activado. Por eso, non será a primeira vez que nos chegaba esa, tanto a miña compañeira concelleira de Educación, a alcaldesa, como a min de Servicios Sociais, senón isto, por suposto, xa estaría activado moito antes. Sí, sí. Eu tiña coñecemento desta petición, eu non levaba servicios sociais, pero si a respaldamos, si a apoyamos e a solicitamos incluso na anterior legislatura. Por lo tanto, me parece fantástica. Eu non sei se a AMPA se puso en contacto con vos antes, despois hubo varios cambios de AMPA no CRA e algún conflicto e demais, pero bueno, me parece perfecto se implante cando se implante e quería aproveitar para preguntar, está funcionando? Está nos tres... De feito, ainda tivemos hoxe a tarde unha reunión a compañera máis co presidente da AMPA, xa me felicitou por correo, a alcaldesa ben o sabe, e hoxe nunha reunión que tivemos, pois ainda vou a decir que está xente moi contenta e que, e máis incluso el non ten a necesidade de usar o servicio, entón non o usa, pero sí que os propios compañeiros que utilizan. Maite, pois unha vez máis quedo abrallado, porque a ti sempre che chega información que non lle chegan os demais, pero bueno, gracias por
non sei, por dicir hoxe aquí isto, porque nunca nos chegou. Estamos falando de tempo antes. Bueno, no eu día estaba lo na- vemos, a ver. na anterior corporación. Eu o que digo es que, efectivamente, creo que todos apostamos pola conciliación, pero o movimento se demostra andando. Si xa existía esta petición que eu o descoñecía, xa che digo, con nos o anterior equipo da AMPA falou dun proxecto de comedor, que intentamos tamén apoiar. De feito, a Conselleira de Educación comprou un material que despois, bueno, o hemos intentado aproveitar, non podría ser de outro xeito, pero o de servicio de Oteo Madrugadores é a primeira vez, e tempo hubo de solicitarlo e, sobre todo, de poñerlo en marcha. Pero, bueno, agora, gracias a Deus, xa está aquí. Queredes outro turno de palabra ou xa procedemos a votación, vendo que estamos máis ou menos de acordo todos? Bueno, procedemos a votación. Votos a favor? 17 votos a favor. Por lo tanto, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 6. Aprobación definitiva da modificación puntual non sustancial número 3 do Peixón, expediente 2025/U032/000002. Bueno, pois, como xa comentamos en comisiones e como xa tuvimos a oportunidade de falar en outros momentos, en outras sesións plenarias, traemos para aprobación definitiva, insisto, a modificación non sustancial número 3. Esta modificación, a igual que as outras, que estarán a punto tamén de chegar, como xa expliquei no seu momento, o trámite formal é así. É dicir, primeiro ven ao pleno para aprobación inicial, vai á Xunta de Galicia e unha vez que veñe a corrección ou a aprobación ou algo que hai que correxir por parte da Xunta, volve a pleno para aprobación provisional. Volvemos a mandar co resultado do pleno á Xunta de Galicia e agora ven para aprobación xa final. Polo tanto, con respecto á tramitación, o sea, o que a modificación puntual non cambiou absolutamente nada, salvo que no trámite de aprobación provisional que tedes todos aí, que además hemos tido oportunidade de debatir en diferentes sesións, no que se nos pedía, se nos facía unha cautela en un sectorial, concretamente da Dirección Xeral de Patrimonio, na que, por suposto, estamos totalmente de acordo, quedando recollida así. Bueno, o tedes todo aí a documentación. A cualificación como fora de ordenación non é de aplicación aos inmobles incluídos no catálogo do Plan Xeral ou nos plans de desenvolvemento que establezcan medidas especiais de protección. Lóxicamente, o recollimos, o enviamos, o votamos aquí tamén, como é lóxico, e, evidentemente, creo que todos aquí, se alguén está en contra que o diga, temos que protexer o que só nos ven VIC, e, además, bueno, creo que, insisto, tenemos, creo que había unanimidade en incluir ese punto. E como dixe no comenzo, os estamos ante o trámite final, que é a aprobación final. Si queredes un pouco por recordar o que imos a votar, o que pretendíamos con esta outra modificación é adaptar o réximen de fora de ordenación do Peixón á actual normativa urbanística, favorecendo así os veciños nas obras que poideran realizar na situación de disconformidade co planeamiento. Nesta situación, ademais das obras permitidas polo Peixón, es decir, mantemento e conservación, poderás executar todas aquelas obras que permita a ordenanza de aplicación. Fundamentalmente, as edificacións existentes a entrada en vigor do plan que incumplen algúns dos parámetros de aplicación, por exemplo, altura, distancia con lindeiros, edificabilidade, ocupación en planta, frente mínimos, etc. Todo, lóxicamente, axustado ás ordenanzas de aplicación e coa cautela que incluímos. Bueno, tamén recordaros que os sectoriales foron todos favorables, incluso o de patrimonio, simplemente facía esa cautela que acabo de mencionar. Como dicía, todo isto tedes na documentación que se vos achega antes do pleno. PSCT, alguna cuestión? Bueno, como xa foi debatido por dúas veces, porque volveu aquí por este tema da Xunta e tamén por un particular, verdade, que puxera como unha reclamación, xa se debateu en comisións, dicir, hoxe entendo que é un trámite administrativo que a veces este papeleo pois é así, que ten que vir varias veces. Nós sí que estamos de acordo, por suposto,
que plantexa a Xunta, e además entendo que foi un despiste da redacción, que decir que non había tampouco mala fe, ni moito menos, co cal, bueno, non vamos a entrar en discusión porque xa foi debatido en varias ocasións. Brevemente, non era despiste, simplemente xa era unha cuestión tácita. Teñen un tratamento especial os BENVICs. Que pasa? Que a Dirección Xeral de Patrimonio, lóxicamente, por eso se chama cautela, se non hubiera habido en contra, quería que o expresáramos exprofeso, que foi o que fixemos. Pero de ningún modo ninguén quería ser lesivo ni para o patrimonio ni para os bens catalogados. E, como insisto, se entendía tácitamente, pero, bueno, queda así expresamente dito e perfecto. Portavoz do BNG. Bueno, esta inclusión sí que nos parece ben, pero isto xa foi debatido en varias ocasións, non me quero repetir, nos xa mostramos as nosas dúbidas sobre o contido xeral do que pretende o plan e sobre algún artigo en especial de como estaba redactado, polo tanto non cambiou absolutamente nada. Voceira do PSOE, por favor. No, sobre este tema que está xa máis que debatido, non imos a aportar nada máis e imos a apoiar. Vale, bueno, pues procedemos á votación. Votos a favor. 14 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 3 abstencións. No, votasteis... Perdón, me lié. Mano. Entonces, vale. Repetimos a votación, disculpade, porque non levantache desa mano. Bueno, divisións. Entón, votos a favor. 12 votos a favor, votos en contra, abstencións, 5 abstencións. Por lo tanto, queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 7. Moción do Grupo Municipal sobre o rexeitamento e modificación da Lei do Patrimonio Cultural de Galicia promovida pola Xunta. Por favor, voceiro do BNG. Hola, boa tarde. Bueno, paso a ler a exposición de motivos. O próximo mes de maio de 2026 vanse cumplir 10 anos da aprobación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galiza, que naceu coa pretensión de ser a base normativa fundamental na que se recollese o compromiso de Galiza co seu vasto patrimonio cultural e histórico. No entanto, o texto legal xa viu a luz dunha forma precaria e, cando menos, mellorable, xa que a lei desvirtuaba a lei precedente, tal e como argumentou o BNG na fase de tramitación parlamentaria. O PP propoñía unha nova lei que desgaleguizaba a legislación galega, desprotexía o patrimonio cultural e representaba unha política de defunción do noso patrimonio cultural. A Lei de Patrimonio foi modificada varias veces e na enésima modificación a través da Lei de Acompañamento dos Orzamentos para 2026 preténdese unha reforma para mellorar a xestión, axilizar os trámites e reforzar a implicación dos concellos na protección do patrimonio cultural. Na práctica, 10 anos despois, lonxe de ampliar as competencias e operatividade efectiva por parte da Xunta, o PP foi baleirando a Lei de Patrimonio Cultural de contido, de capacidade executiva e operativa ao mesmo tempo. Unha das consecuencias desta nova modificación é unha delegación masiva da competencia nos concellos nos ámbitos protexidos do patrimonio cultural, volvendo sobrecargar co peso de máis competencias impropias, a responsabilidade e a xestión nas administracións locais, que, por outra parte, non teñen capacidade, medios, persoal especializado como arquitectos ou arqueólogos, nin recursos económicos para informar nin actuar no ámbito do patrimonio cultural. Isto terá como consecuencia que haxa unha total disparidade de criterios na aplicación da norma nos diferentes concellos da Galiza e a consecuente desprotección do patrimonio de todas as galegas e galegos. A delegación, como establecía inicialmente a lei, é exclusiva para concellos que cumpran cunha serie de condicións, sobre todo en canto ao persoal técnico suficiente en número de capacitacións, mais a Xunta obvia este tema maior e obvia eses requisitos. Mais unha vez, os concellos cargarán co peso orzamentario do persoal e asumen unhas competencias que lle son impropias e que se verá afectado, e o que se verá afectado será o noso patrimonio, que por extensión o conxunto da cidadanía. O proceso de descrédito e baleirado da Lei de Patrimonio Cultural a través da renuncia do Goberno da Xunta a xestionar as competencias exclusivas que lle son propias dá agora un novo paso adiante na desprotección do patrimonio cultural galego. Neste contexto, no BNG consideramos que o Concello de Teo debe manifestar públicamente o seu rexeitamento á modificación da Lei de Patrimonio. E por todo o exposto con anterioridade, o Grupo Municipal do BNG propón ao resto da Corporación a adopción dos seguintes acordos. 1. Solicitar á Xunta de Galiza a retirada da modificación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galiza que se recolle na Lei de Acompañamento dos Orzamentos do 26. 2. Dar traslado desta moción a todas as forzas políticas representadas no Parlamento galego.
PSCT, por favor. Bueno, pois entendemos que o que se nos pide aquí que é un pronunciamento, pois que tampouco vai a modificar sustancialmente as decisións que tome a Xunta de Galicia, pero efectivamente sí que compartimos co Grupo Municipal do BNG a preocupación de como este traspaso de competencias se vai a lidiar no día a día dun concello. A maiores que logo hai outros problemas que afectan ao patrimonio cultural no país, nomeadamente os eólicos, que afectan a varios concellos. Creo que o órgano que debe velar por eso é un órgano superior que teña esa visión por enriba da municipalidade e en este caso que é a Xunta. A nos plantexanos dúbidas esa cesión de competencias e además creo que calquera persoa que xestione un concello que tivera esa experiencia sabe que non vai ser doado asumir esas competencias a nivel municipal coa dotación de persoal que temos nestes momentos. E falando do Concello de Teo, é dicir, hai concellos que se lle poñen aínda peor, concellos que comparten arquitectos, non? Porque o número de habitantes pois non chega para ter un arquitecto municipal e teña un arquitecto pois os martes ou os xoves. Estou falando de outros concellos de Galicia. Pero bueno, centrándonos en Teo, penso que vai ser complicado asumir estas funcións tamén co persoal que temos agora mesmo. Grupo Socialista, por favor. Sí, vamos a ver, estamos de acordo en moitos dos puntos que aporta o Grupo Municipal do BNG. No obstante, nos volvemos a encontrar con unha moción xeral destas que envían os partidos políticos e que presentamos en masa nos concellos. Normalmente nos implementamos unha máxima e é non pronunciarnos sobre este tipo de mocións. Xa que temos que ter en conta que temos representantes políticos en outros organismos, como é a Xunta ou o Goberno Central, que son os que realmente teñen que defender este tipo de normativas. Sin embargo, e debido ao importante patrimonio cultural que temos no noso Concello, efectivamente somos conscientes de que esta modificación vai a perxudicar ao Concello de Teo, xa que se non nos dotan de recursos económicos nin persoal, por supuesto, oídes a ter complicado os que estades xestionando. E isto pode conlevar unha aplicación desigual da normativa, unha inseguridade xurídica e unha protección insuficiente do patrimonio. A maiores, da moción que presentou o BNG, queríamos alientar que en esta nova normativa se implementa tamén un silencio administrativo positivo, que en procedimentos que afectan directamente aos bens patrimoniais e que permiten a execución de actuacións sin informe técnico expreso. Isto, precisamente, no contexto do que estamos falando, pode ser perxudicial e deixa os bens culturais catalogados en situación de vulnerabilidade. Por tanto, sumamos o tema do silencio administrativo á moción do BNG e imos a apoiar. Voceiro do Partido Popular, por favor. Ahora? Sí, vale. Bueno, pois nós felicitamos a Xunta por esta modificación. Realmente era unha cousa que estaba, bueno, pois moi demandada por moitísimos concellos, polos propios cidadáns, porque ao final, con esta modificación, o que se pretende é sacar burocracia, que había moitísima burocracia no tema do patrimonio, todas esas autorizacións previas de patrimonio para cousas menores se poden resolver dunha maneira máis eficaz desde os propios concellos e, ademais, entendemos que tamén se pode favorecer a conservación do patrimonio, porque a veces pois pode haber personas que ante as dificultades ao longo dos procedementos e todo eso, pois, bueno, pois que non faga os mantementos, etc. Eu creo que está perfectamente garantido o valor do patrimonio cultural e con esta modificación o que se pretende pois é basicamente desburocratizar todos estes procedementos, non? Por outra parte, tamén hai que ter en conta que, bueno, pois que os concellos non son entidades menores ni menores de edad. Entonces, bueno, pois é lóxico que teñan determinadas competencias, non?
Nese sentido, pois, bueno, pois é unha demanda histórica na administración local, suprímese a necesidade de autorizacións por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural en determinadas actuacións, por exemplo, renovacións de canóns, baixantes, liñas de vida para neves e outros elementos complementarios de cubertas, se mantén a solución formal e constructiva existente. En outros casos, pois, non terán que informar nin a Xunta nin os concellos, o que permitirá unha mellora da xestión e reducción do tempo de espera nos trámites, xa que ata agora a Xunta era a única administración autonómica que informaba sobre os bens con diferentes graus de protección en todo o territorio galego. E a reforma basase basicamente en 3 eixos: supresión da necesidade de autorización previa por parte da Consellería de Cultura nas intervencións en bens catalogados con protección estrutural e ambiental, pasando a ser os concellos os que poderán autorizar a intervención. 2, clarificación e homoxenización dos criterios nos camiños de Santiago catalogados e na súa contorna protegida, suprimindo a necesidade de autorización por parte da Consellería, pasando a ser valoradas polos concellos. As actuacións en municipios de máis de 50.000 habitantes nos que o trazado pase por superficie urbana xa se fará no marco do desenvolvemento municipal. E as intervencións que non afecten o trazado e os bens estruturais ou as parcelas colindantes. E 3, a agilización dos trámites para as tarefas forestais, deixando de precisar autorización para as tarefas de silvicultura, sustituindo o permiso da Consellería por unha declaración responsable nas cortas de arboredo, cando afecten só a bens con protección estrutural ou ambiental. No caso do territorio histórico do Camiño, elementos BIC ou de protección integral, continuará sendo necesaria a autorización da Consellería. Con estes cambios, a Xunta de Galicia trata de adaptar, agilizar e desburocratizar os procedementos, garantindo unha protección máis eficaz e coherente con o noso patrimonio. Entón, eu creo que é lóxico, eu creo que é benvida, desde logo, pola maior parte dos concellos e dos cidadáns, e, todo aquilo que sea desburocratizar, pois sempre é benvido, non? E, de feito, vostedes aí, noutra moción que traen, tamén falan de que se desburocratice tamén as cuestións da Unión Europea, etc. Estamos tamén de acordo en desburocratizar. Voceiro do BNG, por favor. Eu tamén, para empezar, quero que se vexa a diferencia entre o que é desburocratizar e o que é desprotexer. Son cousas moi distintas, vostede igual as confunde, non? Pero, coas modificacións propostas nesta lei que fai a Xunta, realmente se desentende da protección da maior parte dos bens e, sobre todo, que se queda moi desdibuixado o Camiño de Santiago, porque na práctica a consolidación dos camiños, como vou ler, como territorio histórico protegido, e a protección dos contornos dos bens queda moi debilitada, porque agora xa non son un ente único, xa pasa a estar fragmentado, non? E por eso perden o carácter integral dos camiños. Isto tamén fai que se poña en risco o que é a saúde ambiental do contorno dos mismos. Pero tampouco vou facer moito máis fincapé en isto. Nós temos un trazo do Camiño de Santiago, temos moitísimos ben patrimonial neste concello, e evidentemente, se non nos dan recursos, pois a maioría deles seguirán máis ou menos como están, ou iremos pouco a pouco, moi pouco a pouco. PSCT, por favor. Sí, eu creo que si a Xunta de Galicia tiña un problema de burocratización, pois tería que buscar outros mecanismos alternativos para axilizar, porque eu creo que estamos todos de acordo en que efectivamente hai algúns permisos que teñen que ver con Augas de Galicia, con todo o tema de patrimonio, sobre todo as respostas, non tanto a petición, que a petición ao final é meter uns documentos por rexistro, a resposta sí que era lenta. Eu aí estou de acordo con que hai que axilizar ese tema. Agora, que a solución a eso sexa a cesión aos concellos, creo que sí que pode devengar en dúas cuestións. Unha, a desprotección, porque o Concello non ten medios materiais para facer fronte a todo eso, ten que asumir outro traballo, a maiores agora tamén custodiar o patrimonio, que baixo o meu punto de vista tampouco vamos a denostar agora que rollo, todo aquelo, é dicir, aquelo era un rollo porque había uns funcionarios especializados comprobando que todos aqueles documentos que ti presentabas eran conforme unha lei que o que pretendía era defender un patrimonio que ao fin e ao cabo, claro que é particular en moitas cuestións, pero é de todos, que é o patrimonio cultural galego. Entón, creo que hai un risco de desprotección aí. E logo, creo que tamén pode pasar o fragmentar por concellos como pasou no seu día cos paseos marítimos.
marítimos, non? A mí vénseme a cabeza agora, van enlousar o Camiño de Santiago, pois dun lado dun xeito, do outro lado de outro, porque non hai un ente que dende arriba, que era a función que cumplía a Xunta, podemos cuestionar as axudas máis ou menos, pero eu entendo que había un criterio único, por exemplo, con respecto a este que estamos falando agora do Camiño de Santiago, un criterio estético, de conservación, de poda tal. Agora queda a cargo do municipio que lle toque, non? Entonces, creo que incluso pode devengar en unha perda estética do patrimonio. O sea, non sei se me estou explicando. Co exemplo do paseo marítimo, a mí vénseme a cabeza e vexo clarísimamente. Por tanto, creo que é unha perda para todos, unha perda de autoridade para a Xunta de Galicia, unha perda para os concellos que se van a sobrecargar de traballo, por tanto, non se vai a facer, por tanto, tamén unha perda para o patrimonio que se vai a esquecer, desprotexer ou violentar en algúns casos, porque se van a cometer accións que o Concello non vai a poder custodiar. Voceira do PSOE, por favor. Sí, bueno, a verdade é que non concordo en nada co voceiro do Partido Popular falando da disminución da burocracia, porque non sabemos exactamente como se vai a aplicar esa disminución de burocracia. Obviamente, todos estamos en contra da ralentización das tramitacións, pero, bueno, me gustaría que eso fuera un poquinho máis claro. Se a disminución de burocracia e o sumamos a falta de persoal nos concellos, a falta de recursos económicos e o silencio administrativo, atopámonos coa ecuación perfecta para que o patrimonio cultural galego quede totalmente desprotegido e a expensas de quen o xestione, que pode ser mellor ou peor. Bueno, pois vou a darlle paso ao voceiro popular, pero, bueno, tamén clarificar unha cousa. Vexo e observo que non habedes leído ninguno de vos a lei, porque está claro que non a entendedes, se non o diríades eso. A propia lei ten varias cautelas na que quedan excluídos todo o patrimonio e todos os bens catalogados. Polo tanto, creo que, sinceramente, esta lei ven a mellorar tras un estudo de... bueno, tanto é así que ni siquiera o rexidor de, por exemplo, por decir alguén, de Vilagarcía puso ningún problema a isto, e é presidente tamén da FEGAN, todo o contrario, porque isto era unha demanda. O que están regulando é o que alguna de vos, non sei quen das dúas, comentou, de que é verdad, que creo que ti, María, que hai procesos nos que os cidadáns se ven inmersos e que son realmente, por decirlo de alguna maneira, cosas menores. Pero, bueno, sigue, Rogelio. Bueno, vamos a ver, eu creo que o problema que teñen vostedes é que calquer cuestión, modificación, etcétera, que plantea a Xunta de Galicia, pois sempre van a estar en contra, porque son os de estar en contra, entonces, pois, bueno, eso é un clásico, xa non nos sorprende, non é unha cousa nova, nin nada deso. Entonces retorcen as cousas, tratan de tal... Mira, aquí non hai desprotección de ningunha clase. Aquí o que hai é axilizar e favorecer precisamente a protección do patrimonio. Non hai nadie máis interesado en protexer o seu patrimonio que o Concello onde o ten o seu patrimonio. É dicir que, a ver, vir aquí así con esas cuestións grandilocuentes e non entender nada, non haber leído ou se leu, pois realmente, bueno, pois se ven aquí a decir que non e nada máis. É dicir, realmente eu creo que era unha demanda de fai tempo, de fai moito tempo, non só dos concellos tamén, pero tamén da cidadanía, non? E eu creo que o patrimonio vai saber mellorado, claramente, ao sacar toda esta burocracia que había en torno a eles, as autorizacións previas, etcétera, etcétera. E nos creemos que, vamos, non vamos a apoiar esta moción, vamos a votar en contra, porque creemos que, bueno, pues que esa modificación é beneficiosa para Galicia, para os concellos e para o seu patrimonio. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor? 8 votos a favor. Votos en contra? 9 votos en contra, polo tanto queda rexeitada. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 8.
Moción do Grupo Municipal BNG sobre as reivindicacións do sector agrogandeiro galego. Portavoz do BNG, por favor. Vai defender esta moción o concelleiro Óscar. Vale. Óscar, por favor. Sí, boa tarde. Paso a ler a exposición de motivos. Dende o día 29 de decembro de 2025, o sector agrogandeiro galego está a mobilizarse na demanda de reivindicacións xustas e, sobre todo, a favor da pervivencia do noso rural. As súas xustas reivindicacións baseanse no seguinte: un rexeitamento do acordo Unión Europea-Mercosur, oposición á proposta de marco financiero plurianual da UE e á reforma da PAC 28-2034, a reforma da Lei da Cadea Alimentaria e a garantía de prezos xustos, a simplificación e desburocratización dos servizos públicos e das tramitacións das axudas da PAC, as garantías sanitarias fronte ás enfermidades gandeiras, a enfermidade hemorráxica epizootica e HE, e, sobre todo, a dermatose nodular contagiosa. O pasado 6 de decembro de 2024 asinábase o acordo entre Mercosur e a Unión Europea, tal e como xa tiña denunciado o BNG. Este acordo está a causar unha fonda preocupación no sector agrogandeiro galego polas graves repercusións que vai ter a entrada de produtos agrarios procedentes da América do Sur, especialmente no sector avícola e no da carne de vacún. O acordo permitirá a entrada dun enorme volume de produtos procedentes do outro lado do Atlántico para abastecer o noso mercado e deste xeito favorecer o monocultivo e especialización agraria de grandes extensións para o seu posterior traslado a milleiros de kilómetros. Trátase de prácticas completamente contrarias á descarbonización, á recuperación da biodiversidade natural, á soberanía alimentaria e ao consumo de produtos de proximidade. Compre tamén destacar que os cultivos e a cría de gando se realizarán en condicións moi diferentes, xa que se permiten prácticas como o uso de praguicidas, antibióticos, pensos, etc., que non cumpren os mesmos estándares que na Unión Europea e cuxos controis en orixe non son equivalentes aos daqui. A isto hai que engadir que, en moitos casos, as condicións laborais da man de obra empregada non garanten salarios nin condicións dignas. Segundo as cifras publicadas, este acordo suporá a entrada anual de 99.000 toneladas de carne de vacún, 180.000 toneladas de ave, 45.000 toneladas de mel procedentes do Mercosur sen aranceis. En Galicia, prodúcense anualmente 95.600 toneladas de carne de vacún, das cais 23.000 están amparadas pola indicación xeográfica protexida de ternera gallega, así como 215.000 toneladas de aves e 2.700 toneladas de mel. Se comparamos estes datos coa produción galega, observamos que este acordo supón a entrada na Unión Europea dun volume de carne de vacún similar á produción anual de Galiza e, o que é máis grave, sen cumprir ningún dos requisitos exixíveis á gandería galega. No caso de mel, supón case o dobre da produción total do Estado español, o que se sitúa nas 27.400 toneladas anuais. No ano 2023 entrou en funcionamento a nova política agraria comunitaria para o novo período coñecida como PEPAC. Neste ano 2025 xa se comeza a falar do novo período, en principio 2028-2034. A proposta inicial que se está a debater prevé un recorte de máis do 22% nos fondos destinados á política agraria común para destinalos á industria de guerra. Parece que a presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, prefire as armas aos alimentos, os tanques ás labregas e os labregos. Se xa a PAC dos últimos anos foi negativa para Galiza, é doado imaginar o que significará este recorte brutal, un recorte brutal deste calibre. Esta reducción do orzamento comunitario para o sector agrario suporía unha baixa de máis de 84.000 millóns de euros, o que sen dúbida traería consigo graves consecuencias para o agro, afectando de xeito moi significativo a Galiza. Para o BNG, esta proposta é totalmente inaceptable, polo que demandamos a súa retirada e que se teña en conta como punto de partida a resolución aprobada no Parlamento Europeo a favor dun incremento dos fondos destinados á PAC. Desde o BNG, demandamos que este incremento leve consigo unha distribución que teña en conta fundamentalmente as pequenas explotacións familiares, a permanencia no territorio, a loita contra o despoboamento, a remuda xeracional e, por suposto, unha mellora e ampliación dos servizos públicos e un desenvolvemento rural productivo e respetuoso co medio ambiente. A recente chegada ao Estado español da dermatose nodular contagiosa, DNC, sitúa o noso país nunha situación de alto risco para a gandería, tanto de leite como de carne, que ven de enfrontarse nos últimos anos a enfermidades emerxentes que provocaron importantes perdas nas explotacións como a lingua azul ou a EHE.
Coa detección dun gromo en Cataluña e á vista da evolución da enfermidade nos últimos meses, compróbase que toda a prevención é pouca para unha patoloxía vírica cunha grande capacidade de contaxio tanto entre animais enfermos e sans como a través de vectores como moscas, tabáns ou carrachas. Trátase dunha enfermidade cunha mortaldade que normalmente non supera o 10%, máis cunha morbilidade que poda cadar o 45%. Tendo en conta que se trata dunha enfermidade de categoría A segundo a Unión Europea, cuxas medidas se encamiñan cara a súa erradicación, débese priorizar a prevención e detección precoz, elementos críticos para reducir o impacto no caso dunha eventual entrada da dermatose nodular en Galiza. Non é de menor importancia lembrar as medidas de control nas explotacións afectadas que inclúen a inmovilización e o baleirado sanitario, a eliminación dos animais sacrificados e dos produtos susceptíveis de transmitir os virus, coas importantes perdas económicas que isto suporía para a gandería galega. Compre lembrar que o sector gandeiro move anualmente millóns de euros no noso país, cunha facturación arredor dos 3.000 millóns tanto no gando de leite como no de carne. É, polo tanto, vital que tanto o Goberno galego como o Goberno do Estado actúen con determinación, dado que existe unha ameaza real de chegada da enfermidade, adoptando como urxentes medidas para evitar o contaxio da dermatose nodular contaxiosa e paliar os seus posibles efectos no caso de que se produza. Por outra banda, a Lei de Cadea Alimentar, lonxe de servir para regular os prezos a través dun sistema de contratación e dun proceso de negociación colectiva, está a demostrarse insuficiente xa que permite que a agroindustria impoña prezos e condicións. Galiza debe contar cun modelo propio de fixación de prezos e de garantías de cobro. Este modelo xa existiu nos períodos 2006-2009 a través dos contratos homologados. Esta fórmula, ou outra equivalente, debe ser incorporada á citada lei, establecendo un marco galego de negociación de prezos, xa que o modelo productivo do noso país nada ten que ver co doutras zonas do Estado. As distintas normativas publicadas desde o 2022 veñen engadir novas obrigas burocráticas ás que deben facer fronte as persoas titulares das explotacións agropecuarias, que xunto coa legislación que desenvolve a aplicación da PAC no Estado español para o período 23-27, fan a vida máis difícil a quen ten a actividade agropecuaria como principal medio de vida. Máis obrigas, máis custos. A simplificación administrativa debe ser un obxectivo prioritario para facilitar a xestión das explotacións agrogandeiras sen renunciar á seguridade alimentaria. As persoas que se están a mobilizar na defensa do sector agrario non precisan mans polo lombo, nin falsas promesas, nin solidaridade institucional. Precisan accións políticas decididas. É hora dun cambio nas políticas agrarias e da posta en marcha de medidas para reverter a actual tendencia ao desmantelamento dos sectores productivos, especialmente na provincia de Ourense. E por todo isto exposto con anterioridade que o Grupo Municipal propón ao resto da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado español a 1. Oporse ao acordo Mercosur-Unión Europea polas graves repercusións que terá no sector agrogandeiro galego e transmitir esta posición ao Congreso dos Deputados, ao Parlamento Europeo e á Comisión Europea. 2. Rexeitar de forma clara e rotunda a proposta da Presidenta da Comisión Europea de recortar máis dun 22% os fondos destinados á política agraria común para o período 28-2034. 3. Exixir para o novo período da PAC 28-2034 unha mellora do financiamento destinado a Galicia. 4. Establecer por parte da Xunta de Galiza de xeito inminente a vacinación gratuita contra a dermatose nodular contaxiosa a realizar por persoal propio da Consellería antes da chegada da enfermidade ao noso país como medida preventiva fundamental. 5. Establecer medidas adicionais por parte da Consellería do Medio Rural para previr a entrada en Galiza da ADNC. 6. Exixir da Xunta de Galiza que as indemnizacións por animal no caso de desbaleirado sanitario da DNC estean actualizados segundo o prezo real do mercado de gando. 7. Modificar e simplificar a normativa de aplicación da PAC en Galiza, tendo en conta a nosa especificidade, evitando criterios diverxentes entre consellerías. No Comité de Seguimento do PEPAC establécese unha mesa de traballo específica para combater a burocratización e tramitación das axudas, permitindo a simplificación dos procedementos administrativos e unificación de criterios. 8. Promover unha reforma da Lei da Cadea Alimentar con indexación e referencias ás marxes comerciais non abusivas, mellorando o coñecemento dos custos de produción mediante estudos específicos e implantación dunha rede de explotacións que permita obter datos reais das distintas orientacións produtivas. PSCT, por favor. Nos imos a votar a favor da moción, parecenos, entendemos que non é estritamente vinculada
a nosa labor municipal, pero é verdade que por respeto tamén ao sector primario que existe no Concello e entendendo que además desde Europa non teñen ni siquiera por que saber exactamente como é a casuística da distribución da gandeiría galega ou da agrogandería en Galicia, pero o que está claro é que temos representantes políticos que teñen que velar en Europa porque isto se faga ver, porque claro, eu entendo que se eles pensan que aquí as persoas que se dedican ao agro teñen unhas extensións enormes con as cabezas a millares, pois claro, teñen que baixar á terra, que para iso temos os nosos representantes en Europa, e ver que a casuística, mesmo dentro do Estado español, a casuística galega é moi particular. En este sentido, eu creo que está moi ben que se debata aquí, tamén a nivel municipal, porque estes partidos que temos aquí tamén teñen representación tanto estatal como europea. Por tanto, nós estamos a favor. É paradóxico, además é difícil de entender para a xente que o mira desde fora, que haxa semellante liberdade para traer produtos de países, en este caso, cadralla Mercosur, será a India despois, que xa está o goberno negociando, Europa negociando coa India, e son os mesmos partidos que, sen embargo, poñen tantísimas trabas para que unha persoa se mova deses mesmos países hasta aquí. Tremenda disparidade de criterios, cando precisamente o que habería que protexer sería o sector primario, cada quen, en este caso o noso galego, con as particularidades que ten, incluso dentro do Estado español, que todos os coñecemos, velar porque se manteña, senón a poder ser que medre, porque é verdade que é insuficiente para abastecer a toda a poboación, pero teremos que tender ao autoabastecemento, por unha cuestión ecolóxica e económica básica, que para min é de sentido común. Se me podo abastecer de máis cerca, vou a dar traballo a xente no meu territorio e aínda por riba consumindo menos recursos que traendo o mesmo produto, porque non estamos falando de produtos que non se poidan dar aquí, por exemplo, se poderíamos falar do mango, pero non estamos falando de eso, estamos falando de produtos que podendo producirse aquí, van a producirse fora por unha cuestión económica. Eso é algo que a nivel político non se entende, é dicir, a xente de verdad que lle costa moito entender eso, como podemos estar apoiando esta trata de gando dende tan lonxe, cando aquí lle obrigas a cumplir unhas normativas que teñen que ser cos estándares europeos, que aí nada que decir. Se agora temos todos estes problemas de zoonosis que estamos tendo, tamén Europa sairá a apoiarnos, é dicir, ben, perfecto, pero entón o que ven de fora non ten que cumplir os mesmos estándares. É difícil de entender para as persoas este conflicto e eu creo que os políticos, en este caso non é por botar balóns fora, pero os que teñen representación a nivel estatal e a nivel europeo, hai que arrimar o ombro, porque é claramente injusto, injusta esta situación, é moi xusto o que eles están pedindo, por tanto, nos imos votar a favor. Voceira socialista, por favor. Bueno, a verdade é que, sinceramente, e vou no mismo sentido que na moción anterior, me sorprende que dediquemos tanto tempo a temas que son superimportantes a nivel estatal, a nivel nacional e a nivel europeo, pero penso que ten pouco peso en este tema de Mercosur. No obstante, tiña preparadas unha intervención un poquinho amplia, pero creo que a vou a resumir porque creo que non imos aportar moito. Nos chamou a atención que os cultivos e a cría, din vostedes na moción, que os cultivos e a cría de gando se realizan en condicións moi diferentes nos países cos que imos a mercadear co Mercosur, xa que se permiten prácticas que non cumpren os mesmos estándares que na Unión Europea e cuxos controis en orixe non son equivalentes. Mirando a normativa e a regulación, o acordo final de Mercosur ten límites e controis para todo o negocio. Ponse un límite estricto ás importacións, permítese actuar de inmediato ante calquer risco ou perxuízo para os produtores, créase un fondo de protección reforzado para apoiar os produtores en situacións de crisis excepcionais, ponse freo á competencia desleal de produtos de Mercosur que emiten os europeos mediante a protección de 349 indicacións xeográficas, entre elas as denominacións galegas do Ribeiro, Rías Baixas, Monterrey, Valdeorras ou Ribeira Sacra. E todo isto se complementa con medidas específicas en materia de plaguicidas, benestar animal e controis sanitarios.
Nos consideramos que Mercosur e o convenio Mercosur e a Unión Europea vai ser beneficioso para a industria agricultora e gandeira xeral e a galega en particular. Non obstante, volvo a decir, aos gobernos central, autonómicos e cadra o europeo a quen lles compete controlar que todo isto funcione correctamente e sea beneficioso para os nosos gandeiros e para toda a nosa industria. E si a maiores, o que si detectamos como problema e si que aí concordamos son os recortes nas PAC de 2028-2034. E volvo a recordar que aí donde ten que intervir Goberno Nacional, Goberno Autonómico e Goberno Europeo. De pouco sirve que nos esteamos aquí debatindo tanto tempo por un tema no que non temos peso ningún. Pois teño que darte a razón, sobre todo porque se vamos a levarlo todo aquí, para que queremos Parlamento Europeo, Parlamento Autonómico, Parlamento Nacional, pero máis aló deso, cada un ten dereito a traer aquí o que considere. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí, pois nós, vamos a ver, tamén coincidimos en moitas cousas co portavoz do Partido Socialista. Realmente isto non é o acordo con o Mercosur, non é só un acordo agrícola e gandeiro, non? É un acordo moito máis amplio e entonces habería que falar tamén, ou sea, a ver se están a favor do acordo os traballadores de Citroën, que é unha das empresas que fai que a autonomía galega fose a que que situase no cuarto posto en exportación no último ano, por encima do País Vasco, e a verdade é que non só a industria do automóvil, que é importantísima tanto en Europa como en España como en Galicia, sino tamén industrias claves como pode ser a construcción naval, como pode ser o sector eólico, etc., onde temos industrias punteiras e noutras. Entonces, Mercosur é un paquete que, lógicamente, vai a beneficiar pois a uns sectores, a outros podríaos perxudicar, pero hai que evitar. Nós somos os primeiros en defender o sistema agrogandeiro galego e español, ou sea, está claro, porque entonces habrá que tomar as medidas, e aí o Ministerio de Agricultura ten moito que decir, porque esas cousas se poden correxir a través das subvencións da PAC. É dicir, se é máis barato producir en Argentina que en España, pois precisamente para iso están as subvencións da PAC, para tratar de igualar e que non se vexan perxudicados os agricultores e os gandeiros españois e galegos na produción dos seus produtos e que poidan competir en igualdade de condicións. Despois, por outra parte, está o tema da, digamos, da garantía da calidade alimentaria. O que non se pode permitir é que entren na Unión Europea produtos para consumo humano ou para consumo en general que non respeten as normas que a Comisión Europea ten postas, e en eso os gobernos nacionais teñen a capacidade de bloquear, de rechazar, etc., produtos que non cumplan con esos estándares. É dicir, Europa ten que pedir esos estándares para os produtos cos que queiran comerciar con nós. Entonces, realmente nós non podemos estar de acordo coa moción do BNG, e, polo tanto, hemos traído unha moción alternativa, porque, efectivamente, sí que consideramos que o sector agrogandeiro galego ten que ter unha protección que tense que mellorar a través das subvencións da PAC, a través de outros mecanismos que poidan habilitar desde o Goberno Central, etc., e desde Europa, por suposto, xa que vamos a negociar e ter mellores resultados de negocio seguramente no sector automobilístico, industrial, etc., pois, de algún modo, o que non poden é pagar o pato os agricultores e os ganadeiros españoles e galegos. Eso ten que quedar clarísimo por encima de todo. É dicir, non se pode permitir eso, que un sector
paga o pato para que outros sectores se poidan beneficiar. Entonces, se outros sectores se van a beneficiar e a Unión Europea se vai a beneficiar, ten que poñer os medios para que esos agricultores e gandeiros españois e galegos pois poidan competir en tempo e forma cos produtos que poidan vir de fora. E, por outro lado, tamén isto ten un interese xeoestratégico, porque visto do que está pasando cos Estados Unidos de América e o seu comportamento a nivel internacional, pois establecer alianzas de comercio e de colaboración con outros países, pois vai a ser beneficioso para Europa, para España e para Galicia, está clarísimo. Non só co Mercosur, sino que seguramente pois vai haber convenios de colaboración económica e de mercado coa India, que é un gran mercado, non? Por outra parte, tamén hai que pensar que dentro do sector agrario moitísimos produtos que poden vir dali sin arancéis aquí non se producen. Quero dicir, todo o que son frutas tropicais, café, cacao, a soja para alimentar o noso gando. O noso gando das nosas explotacións leiteiras e de carne alimentanse moito a base do pienso que ven da soja de Argentina e de Brasil, etc. É dicir que, a ver, non podemos estar todo para... Non, o que temos é que proteger realmente que non se perxudique dentro dese comercio global, que non se perxudique os nosos agricultores e os nosos gandeiros. Iso está clarísimo. É dicir que, por eso, a razón de que nos traigamos unha moción alternativa e, bueno, vamos a rexeitar esta. Óscar, por favor. Perdón. A ver, contesto... Bueno, creo que vou empezar contestándolle ao PSOE. Eu creo que as medidas de maquillaxe das denominacións de orixe xa estaban. Non creo que faga falta agora volver a citar as denominacións de orixe para defender algo que non tiña nada que ver, porque as denominacións de orixe xa estaban e xa protexían ou xa naceron para protexer o sector agrario previamente. Poñelas agora como garantía contra Mercosur parece un pouco traído ao momento, non parece sacado de algo que sexa realmente innovador e precisamente poña as cousas en riba da mesa. Despois, máis cousas. Rogelio, eu, con todos os respetos, creo que sabes pouco de como se alimenta unha vaca. Creo que, efectivamente, utilizas a soia, pero utilizas a soia só como unha parte do alimento da animal e, de feito, nos últimos tempos reduciuse bastante o uso da soia precisamente polo custo que tiña traela de onde se trae e porque precisamente algunha das cuestións que se plantexaron nas últimas PAC foi precisamente reducir a alimentación mercada no exterior para reducir a pegada de carbono e que as explotacións agrarias tivesen máis resposta propia e menos dependencia dos mercados exteriores. O que estamos facendo aquí agora mesmo é precisamente facer o contrario. Vamos a volver a favorecer unha medida carbonizadora, o sea, volver a transportar produtos de fora, inundar o mercado europeo con produtos que compiten, eu creo que deslealmente, solo polo tema de custes. Non vayamos a temas de calidade, que tamén poderíamos caer aí, pero non só polo tema de calidade, senón tamén polo tema de custos. Ademais, inundar un mercado con produtos que veñen a un precio máis baixo sin acabar de protexer os gandeiros nosos, creo que é bastante problemático. Por outro lado, pareceme un pouco contradictorio votar a favor de Mercosur e vir aquí a citarnos a Stellantis ou a Citroën, como dixeches antes, e non facer ningún tipo de referencia a algunhas das cuestións que eu comentei que non só teñen que ver con Mercosur, senón tamén coa dotación de fondos da PAC. Non pode ser que veñamos aquí a decir que vamos a votar a favor de Mercosur e que non estamos a favor da moción do BNG e ao mesmo tempo poñerse a falar de que hai que incrementar unha dotación da PAC cando no Parlamento Europeo estades votando en contra. É que non pode ser, é que eu non o entendo. O sea, non pode ser que vos, o Partido Popular Europeo, presente unha moción de baixada dun 22%, que son 84.000 millóns, da PAC, e que ao mesmo tempo veñades aquí a dicir que non, é que traemos unha proposta porque a vosa non nos gusta, pero a ver en que quedamos. Votamos a favor da recorte ou en contra del? E, por último,
eu creo que nós aquí tamén falamos de outras cousas que son bastante importantes e nas que o PP tampouco non estaba moi a favor, que é controlar a dermatose nuclear contagiosa. Home, eu creo que ti, como epidemiólogo, estarás de acordo comigo en que este tipo de medidas ou a enfermidade epizootica deberíamos telas controlado previamente, creo. Entonces, sacar aquí a industria do automóvil cando realmente o que se está formulando é unha cuestión que ten máis que ver coa política agroalimentaria que co resto do mercado, pareceme un pouco hasta fora de lugar. Grazas. PSCT, por favor. Non, repito que imos votar a favor. Estamos desexando ver a moción. Entendo que é unha moción de urxencia do PP. Cando chego o punto, sí, claro, ten que ser de urxencia, lóxicamente. Voceira do PSOE, por favor. Bueno, non sei se dedicarlle un minuto máis a discutir sobre este tema. Sinceramente, teño unha lista de cousas de Teo para falar interesantísimas e isto, pues, que lo discuta quien lo tenga que discutir. Simplemente facer unha mención sobre o tema da dermatosis nuclear contagiosa que, bueno, me imagino que vos o sabedes, a que o levades nodular contagiosa, xa que o levade o poñedes na moción, pero sabedes que eso implica bloquear o territorio se se vacinan as vacas, por tanto, non sei hasta que punto será beneficiosa ou non. No obstante, non vou a discutir máis o tema este. Nos imos a este. Voceiro do Partido Popular, por favor. Sí, bueno, de que non sei sobre alimentación de gando, eso opina usted, vale? Sí. No, evidentemente. No dialogue, non está en el turno de palabra, intenta no dialogar e, sobre todo, no facer xuicios de valor. Eso é unha recomendación. Porque podría sorprender. Bueno, vamos a ver, este acordo de Mercosur, por moito que vostede pretenda centralo de que é un acordo de agricultura e gandería, non é un acordo de agricultura e gandería, usted sabe perfectamente. O que pasa é que nós, ou sea, vos sodes os de andar sempre ca pancarta, pero realmente isto trascende moito máis alá que todo iso. Estamos de acordo con vostedes nunha cousa, en defender o sistema agrogandeiro galego e español tamén, que tamén lle afecta, vale? E quen ten que poñer os medios para que poidan competir sin ningún problema tenos a Unión Europea e o Goberno español, que son os que moven as axudas, as subvencións, que son os que teñen o control sobre o mercado de que non entren produtos que non respeten as normas de produción marcadas pola Unión Europea, etcétera. Entonces, nós creo que tenemos que centrar basicamente neso, porque, garantir que o sistema agrario gandeiro non se vexa prexudicado por este acordo comercial moitísimo máis amplo, moito máis global, que seguramente favorece moito a Europa, a España e tamén a Galicia. Entonces, xa non vou a comentar moito máis porque non dá moito máis de si o tema, vale? Procedemos á votación. Votos a favor da moción do BNG, por favor. 5 votos a favor. Votos en contra. 9 votos en contra. Abstencións. 3 abstencións. Por lo tanto, queda rexeitada. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 9, mocións de urxencias. Alguna moción de urxencia? O Partido Popular ten unha que vai repetir o portavoz. Algún grupo máis ten algo? Non? Vale.
PSCT, BNG, PSOE, estades... Sí? Bueno, pois agora temos que xustificar a urxencia e votala. Rogelio, por favor. Sí, bueno, pois nós realmente un pouco tamén coincidindo ca voceira do Partido Socialista non tiñamos pensado traer moción ninguna sobre este tema porque, bueno, pois non considerábamos que fora unha cuestión a debater aquí nos concellos, non? Pero, bueno, visto que o BNG presentou esa moción e, bueno, pois queríamos, lóxicamente, deixar plasmada a nosa posición, non? É lóxico que non estando de acordo coa súa moción, pois, deixar a nosa posición neste tema aquí no pleno, non? E por eso metimos esta moción de urxencia. En eso se xustifica a urxencia. Non era posible xa metela no orden do día. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor da urxencia? No. Sí. No, pero vamos a ver. Vamos a votar. Si sai adiante, debatemos, se non. 9 votos a favor? No. 11 votos a favor? Votos en contra? 6 votos en contra. Por lo tanto, queda aprobada a urxencia xustificada. Agora, Rogelio. Moi ben, bueno, pois nada, esta é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Teo en defensa do sector primario. Exposición de motivos. A próxima sinatura do acordo comercial entre a Unión Europea e Mercosur está xerando unha serie de reivindicacións e manifestacións de gandeiros e agricultores en toda España, tamén en Galicia. Desde o Grupo Popular defendemos os intereses do noso sector primario, tal e como fixemos sempre, e, por suposto, estaremos ao seu lado neste asunto. Galicia sempre defendeu ante o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a exixencia de salvagardas específicas para o sector primario, co obxectivo de que todo o produto foráneo cumpra coas mesmas garantías e requisitos que, seguindo as normativas comunitarias, lle sexan exixibles aos nosos produtores para poder comercializar. Non se pode permitir unha competencia desleal que poña en perigo o futuro do sector. Neste sentido, nos últimos días estamos escoitando con preocupación algunhas declaracións do lado do Mercosur que xeran dúbidas sobre a implantación das cláusulas de salvagarda incorporadas para o sector primario dentro do acordo, cláusulas que debería defender con máis firmeza o Goberno de España, dado que son unha liña vermella para chegar a poñer en marcha o seu desenvolvemento. A maiores, se finalmente entra en vigor este acordo, é fundamental extremar os controis de fronteira que debe realizar o Goberno Central. A maiores disto, outra preocupación de gandeiros e agricultores que tamén compartimos é as peticións de simplificación e reducción da burocracia arredor da política agraria común, especialmente agora que está en proceso de debate a aprobación do novo marco financiero plurianual 2028-2034. É imprescindible que Europa se dote dunha PAC forte, con fondos suficientes e diferenciados, posto que esta será a maneira de apostar por o relevo xeracional e o desenvolvemento rural en todos os Estados membros, especialmente nunha comunidade como a nosa. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Teo propón ao Pleno os seguintes acordos: dirixirse ao Goberno de España e trasladarlle as seguintes demandas. Primeiro, manifestar públicamente o seu rexeitamento a calquera proposta que implique unha reducción sustancial dos fondos europeos destinados ao sector agrícola e gandeiro no próximo marco financeiro plurianual 2028-2034. 2. Defender no seo do Consello da Unión Europea o mantemento dun orzamento específico e suficiente con recursos equivalentes e homologables á actual política agraria común, PAC, e aos fondos FEAGA e FEADER, de forma que se garanta a competitividade, modernización e viabilidade futura do sector. Solicitar o anticipo da parte correspondente a España dos 45.000 millóns anuais propostos pola Unión Europea para dirixilos directamente ao sector primario, e ao mesmo tempo destinar a PAC o orzamento denominado Obxectivo Rural, é dicir, o 10% da dotación do Fondo Nacional asignado.
4. Protexer o sector primario defendendo como cuestión imprescindible as cláusulas de salvagarda no Acordo de Libre Comercio entre a Unión Europea e Mercosur e garantir e intensificar os controis de fronteira co fin de que os produtos agroalimentarios de terceiros países que pretenden comercializarse no mercado comunitario cumpran os mesmos estándares que os exixidos na Unión Europea. 5. Solicitar ante a Unión Europea a non activación provisional do citado acordo mentras non haxa garantías para o agro e certezas de que se aprobará o regulamento das cláusulas de salvagarda, o reforzo dos controis ou a reducción das exixencias actuais para os produtores. Voceira do PSCT, por favor. Bueno, votamos a favor da inclusión, porque estou de acordo que sigamos debatendo deste tema. Eu, ao contrario dos meus compañeros, non considero que sexa para nada alleo ao Concello de Teo. Afecta, o sector primario afecta a todos os cidadáns en tanto e canto alimentámonos 3 veces ao día, así de tanto nos afecta. María, ninguén dixo que fora alleo, ninguén dos que estamos aquí, ningún grupo alleo a Galicia ni ao sector, simplemente dicimos que non é o foro, que para eso hai outros estamentos públicos. Bueno, pois eu creo que é ben distinto do que ti acabas de afirmar. Eu non concordo con eso. Creo que todos os estamentos, pois, ao final, representamos a unha parte da sociedade e entre todos temos que chegar a un acordo que tampouco se vai chegar aquí, nin en España, sino que se vai chegar en Europa. Por tanto, non imos votar en contra desta moción, non hai moito que dicir a esta moción, na máis que esta parte onde pon dirixirse ao Goberno de España e trasladarlle as seguintes demandas. Parece, novamente, que cada vez que hai un conflicto, o Partido Popular utiliza o Goberno de España como branco aí da diana. E en este caso, estamos debatindo unha cuestión que o Goberno de España vai ter que implementar unha vez se acepte ou se aprobe en Europa, onde o Partido Popular tamén ten representación parlamentaria. Entón, dirixirse ao Goberno de España en este sentido, en esta moción, bueno, non sei por que saltamos de unha preocupación galega, saltamos para España, porque claro, como na Xunta Goberno PP non lle vamos pedir ao PP, pois pedimoslle a Pedro Sánchez. E é permanente isto, cada vez que traemos algo que ten que ver co sector X galego, o Partido Popular reclámallo a España, porque agora goberna ali E a ti non se che ocurreu que PSOE. igual nos dirixemos a eles porque son os que teñen a competencia? No, eu entendo que os que teñen a competencia son os parlamentarios en Europa, que son os que van a votar isto. E claro que o PSOE vai ter que facer, si es que está gobernando, cando isto entre en vigor, en tanto que o vai ter que facer tamén a Xunta de Galicia, porque isto ao final vai a cada estamento do sector primario. Entón, isto vai ser así. E interpélalle tanto ao Goberno de España como ao Goberno galego, porque quen ten a responsabilidade última é Europa. Por tanto, nós non estamos de acordo con esta parte de dirixirse ao Goberno de España a trasladarlle as seguintes demandas. En todo caso, a Xunta de Galicia é o Goberno de España. Voceiro... No, perdón. Voceiro do BNG? Perdón, que foi Óscar o que interveu. Perdón. Sí, vale. Ben, eu anuncio que votaremos en contra. Por unha cuestión moi fácil e moi simple. Perdón, vou facer un matiz antes, que me esquecín. Eu non me gustan os xuizos de valor. É certo que antes fixen un, pero tampouco non me gusta que mos fagan a min. Entón, señora alcaldesa, se vostede ten a bondade de retirar o que dixo sobre o Tratado de Mercosur a respecto da miña persoa, agradecería yo. E que foi o que dixo exactamente? Que non tiña nin idea, que non o lera. Eu non falei deso. É vostede consciente do que acabo de dicir? Eu falei da lei de patrimonio, non perdón. dialogue e espérese a que termine. Eu falei, o dixen públicamente, que a todos os grupos, además, non habíades leído a lei de patrimonio, que se notaba demais, por lo que estabades dicindo. Podo continuar? Sí. Vale. Pois, dito o anterior, e insistindo no mesmo, insisto de novo, creo que vostedes están equivocados e, además, están enganando ao sector agrario. E creo, ademais, porque vostedes están solicitando cousas que primeiro firmaron o contrario e veñen aquí con unha mocionciña, porque é unha mocionciña,
na que intentan quedar No, ben. ao lado da túa, que era o Quixote, evidentemente, é unha mocionciña. É clara e concisa, sí. Menos mal que clara e concisa, porque resulta que na súa mocionciña, insisto, na súa mocionciña, vostedes piden cousas que en teoría xa nos garantizaron a defensa que fixo o señor portavoz do Partido Popular, vostedes demandan cousas que el dixo que xa estaban garantidas. Entón, aquí hai unha contradición. Non se pode votar no Parlamento Galego unha cousa e vir ao Concello a decir a contraria. Iso é o que non pode ser. E co sector gandeiro vostedes están facendo exactamente isto. Nós non vamos a votar a favor desta moción por moito que haxa algunhas cousas coas que poderíamos estar de acordo, basicamente porque isto é unha contradición. Hai moitas contradicións. Efectivamente, eso pasa tamén co BNG, que vota unha cousa en Madrid, que están moi sumisos, e veñen aquí e votan a contraria. Portavoz socialista, por favor. Menos de un minuto. A verdade é que o tratado este levaron 25 anos de negociación e nos estamos casi poñéndonos a par. Ni siquiera imos a intervir en discusión sobre esta moción e imos a votar en contra. Moi ben. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí, bueno, vamos a ver. Non é que nos queiramos reclamar ao goberno de España o Pedro Sánchez neste caso. Non, é que, vamos a ver, dá esa circunstancia de que o goberno de España é o que ten esas competencias, non? E sí, ten esas competencias, tenas realmente, porque o que negocia ca Unión Europea son os ministros, neste caso do ramo, que non van os conselleiros de Agricultura ni nada deso a negociar a Bruselas, vale? E tamén as competencias sobre o que entra, que cumpra ou non estándares sanitarios ou do tipo que sexa, marcados na normativa europea, pois é tamén o goberno de España o que ten que facer ese control. Por eso diriximos a eles, porque realmente eles son os que teñen, digamos, a última palabra en todas esas cuestións trascendentais que despois o acordo xeral se vote no Parlamento Europeo, bien, pero aquí o bacallau repártese na Comisión Europea e iso quen leva aí os temas son os ministros correspondentes do determinado ramo. Entonces, os Estados teñen as súas competencias das cuales non deben nin van a renunciar ou non deberían renunciar, entendemos eso. Co cual, pois nada, eu creo que o acordo con todas esas salvagardas que nos pedimos na nosa moción, etcétera, respecto da defensa do sector agrario gandeiro galego e español, porque tamén ten a mesma problemática o sector agrogandeiro español, realmente, pois, eu creo que eso se pode corrixir, que correxido eso pode ser un bon acordo, porque vai afectar a sectores de economía e sobre todo da innovación, da industria, etcétera, de produtos de alto valor, que sí que, bueno, pues pode ser interesante ese acordo e tamén polo tema xeopolítico mundial, que xa vemos como está agora pois aí o presidente dos Estados Unidos, non? Entonces eu creo que sí, que Europa tense que armar, tense que facer valer, e para facer valerse ten que competir polos mercados internacionais e polos mercados e tamén para países pois como poden ser estos do Mercosur ou como pode ser a India, pois ese tipo de comercio con Europa en vez de cos Estados Unidos de América, pois eu creo que vai a ser moi beneficioso tamén para eles e realmente pois aí o que pode perder precisamente pois pode ser o que agora mesmo detenta a hexemonía comercial mundial, non? Entonces eu creo que sí, que salvagardando esos puntos que son importantísimos, irrenunciables e imprescindibles, e iso pódese salvagardar perfectamente a través das subvencións da PAC, a través dunhas políticas agrarias europeas como Dios manda, e despois tamén a través do control e de exixencia nesas cláusulas do contrato de que os produtos que veñen ao noso mercado teñen que cumprir os mesmos estándares que os que se producen en Europa. Entonces, con todo eso, pois, bueno, eu creo que o acordo, pois,
podría ser moi beneficioso. Voceira de PSCT, por favor. O acordo que estamos debatendo negocia a Comisión Europea, precisa a aprobación do Consello da Unión Europea, que efectivamente ten representantes, en este caso ministros do Partido Socialista, pero a última palabra e a aprobación debe aprobar ou rechazar o acordo final, pode tumbalo incluso se os gobernos están de acordo, e o Parlamento Europeo. Por tanto, insisto, non me parece un debate serio e de fondo, non me parece que estemos realmente preocupados polo sector primario. O que me dá a sensación a mí e a un montón de xente que mira a veces estes debates políticos con incredulidade, e non me extraña, é que se usan todas estas cifras para mal interpretar datos para botarllo en cara ao goberno de turno. En este caso, PP contra PSOE podería ser a contra igual, PSOE contra PP. Non podemos votar a favor, a pesar de que hai algunhas partes deste texto coas que estamos de acordo, porque se usa mezquinamente esta causa para, de novo, decir ou botar balóns fora contra o goberno central. Cando busqueino por 2 veces, porque tampouco son experta en legislación europea, e unha parte non definitiva reúnese ou decide, en este caso, o ministro de Agricultura. Pero a última palabra tena o Parlamento Europeo, e quen está negociando agora é a Comisión Europea, que negocia o acordo en nome dos 27 países membros. Moi ben. Óscar, por favor. Sí, moi breve. Bueno, eu insisto no que dixen antes. Eu creo que non se pode estar, como dicen vulgarmente, como se di por aí, non se pode estar na misa e repicando. A que ven dicir que é un acordo maravilloso e ao mesmo tempo estar poñendo aquí cláusulas de salvagarda, falando de defender non sei que, pero non se vai ao fondo da cuestión, que é o noso sector agrario ou agrogandeiro está nunha situación de inferioridade moitas veces en negociacións, ten problemas para cobrar as axudas da PAC, existe unha burocratización excesiva e ao mesmo tempo desde a Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias en agricultura, en gandería, foi a Xunta de Galicia do Partido Popular, quen estivo baixando a dotación das oficinas agrarias comarcais, por exemplo, nunha situación que someteu a gandería a moita máis burocracia, e unha burocracia, ademais, que foi a propia Xunta de Galicia quen impuxo e que agora ven con esta moción, insisto, con esta moción, a falarnos de desburocratización. Pero onde vamos? A onde queremos ir? Que queremos facer? Isto non podemos estar dicindo unha cousa e a contraria sistemáticamente. De verdade que eu estou a favor de que se daten máis cartos na PAC. Estamos a favor de que se apoie a produción agraria e gandeira. Claro que sí, a nosa moción iba nese sentido, pero que non se pode facer é vir aquí a dicirnos que estamos a favor desto e ao mesmo tempo a defender un acordo que é maravilloso, cando xa está aprobado e xa teñen vostedes negociado por outro lado, e non hai nada de todo o que vostedes poñen nesta moción. A que ven isto? Voceira do PSOE, por favor. Voceiro popular. Bueno, mire, realmente eu creo que ten desconocemento do tema. A ver, primeiro, as leis do Goberno Central son de obligado cumprimento, como son tamén as europeas, etcétera, etcétera. Entonces, claro, o tema da burocratización, precisamente, o que pedimos é que se... Perdón, Óscar. Dixo unha palabra do Goberno Central que non escoitei, perdón. Que non sei... Dicía que por lo que decías, as leis son de obligado cumplimento para a comunidade autónoma. Que quere decir eso? Que evidentemente, aínda que nós non queramos burocratizar, a Xunta de Galicia vese obligada porque ten que cumplir. Perdón, Rogelio, sí. Sí, nada, bueno, nada, quero decir, tampouco vamos a profundizar moito máis nisto. Eu creo que as posicións están claras. Vostedes están no tema de poñerse detrás da pancarta, como é habitual no seu grupo. Bueno,
cando hai responsabilidades de xestión e de goberno, lóxicamente hai que ver todas as aristas que pode ter un problema, non? E darlle resposta. E volvo a insistir que o goberno central, neste caso, o goberno de España, ten moito que decir nesa salvagarda do sector agrogandeiro español e, por tanto, por ende, do sector galego. E non deixaremos de insistir nese asunto. E creo que nada máis. Moi ben, pois procedemos á votación. Votos a favor da moción? 9 votos a favor. Votos en contra? 6 votos en contra. Abstencións? 2 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada a moción. Pasamos ao segundo ao seguinte e derradeiro punto. Punto número 10, rogos e preguntas. PSCT, por favor. Sí. A ver, teño aquí... Bueno, vamos a empezar polo tema do... Teño dúas cuestións en Luou, no mesmo espazo, además. Unha é a rehabilitación daquel cruceiro que xa quedara rehabilitado hai tempo, e tamén, eu lembro, quedara solicitada como un acondicionamento do... non sei como decir, das inmediacións. Claro, agora hai unha intervención feita que eu, de feito, non pedín aínda o expediente, sí que quero pedir o informe que se lle mandou a Patrimonio, porque estamos esperando a que remate un pouco a obra, non? A obra que ten que finalizar, pero agora xa parece que está finalizada, polo menos hoxe xa vin ali un osillar, bueno, non está finalizada aínda. Pois entón vou agardar a que finalice a obra para facer unha... Pois é unha postura moi prudente, sobre todo porque para valorar, e sabes perfectamente a que me estou refirindo, para valorar unha cousa, primeiro hai que verla rematada. Segundo, decir, e volvo a decir, como ha sido expresé nos medios de comunicación, que o restaurador que la vala máis de 20 anos de experiencia, como é Xavi Berna, que, por certo, curiosamente, do pouco que vos restaurastes, tamén o elexichedes a él. E, sobre todo, porque, bueno, hai que deixar ni o que fixo eses comentarios, nin siquiera eu somos expertos. Podemos valorar, e iso é un gusto moi subxetivo, non é nada obxectivo. O que a unos lles gusta, a outros lles espanta, pero hai que deixar traballar aos técnicos. Ese é o punto número 1. O sea, que eu pediría un pouco de sensibilidade, sobre todo, de cara ao restaurador, que non lle sentou nada ben, lóxicamente, determinados comentarios adiantándose ao final da obra, que non está rematada para nada. Incluso vimos en comentarios xente que dicía vamos a coller unha maza, bueno, unha serie de cousas que hai que ter cuidado coas manifestaciones que se faen. O digo así en global, nada en particular, todo en global. máis? Se te refires a redes sociais, Lucía, sabes que non manexo ese terreo xa... Bueno, pero en cambio moitas veces pareces estar informada, eu non poño en dúbida que ti a lo mellor non as tes, pero alguén cho di ou cho conta, digo por comentarios que faz aquí. En calquera caso xa anticipo eu que unha persoa, un vecino calquera, un vecino máis, que agora é o que é, que falou, creo que antes de tempo. Ben, eu recibín non só dun veciño calquera, de varios veciños de Luou, ao meu móvil persoal, algunhas fotos, pero, efectivamente, e empecé a miña intervención dicindo que ata que non este rematada a obra, non trairei entón unha valoración aquí. Sí, sobre todo, porque, vamos a ver, é moi fácil criticar cando non se fixo antes, e tempo hubo, dende logo. É verdade que cando chegamos había desfeito unha intervención que, por certo, pagamos nós, xa estamos no goberno, nese cruceiro, pero o resto o fixemos nós. E agora mesmo que estamos facendo, o hemos encargado nós, bueno, se pode ver a retención de crédito e demais. Por lo tanto, bueno, e sinceramente, descoñezo se agora atendes aos veciños, xusto en Lugo se queixan do contrario, que cando estabades no goberno non atendíades, pero vamos, eso é outro debate e non vou a entrar aí que non leva a ninguna parte. Aquí cada un sabe o que hai. Sigue, María. Nese mesmo espazo, supoño que estaredes ao tanto, porque hai ali un cartaz que indica, ainda que agora tamén vexo que se puxo outro ali naquele espacio explicando o tema do cruceiro, está plantada unha filla da figueira de Rosalía, que se fixera un acto no momento da plantación, e esa está un pouco custodiada polos veciños. É a verdade que vexo, sobre todo no verán, que vai alguén ali a regar, e eu tamén arrego cando vou ao parque e tal. Non estaría de máis que
xa que se acerca o Día de Rosalía, non sei que programación cultural temos a respecto, pero bueno, poñer un pouco en valor ese lugar, porque é verdade que dentro do Concello é o único que temos para render homenaxe. Nacera un pouco desa vontade, no? De ter un sitio, sempre está bonito, non sei se levar escolares ou facer outro tipo de acto, iso xa o deixo para quen lle corresponda, pero sí que creo que hai que mirar un pouco por, xa que está ali agora invertíndose tantos cartos, mirar un pouco por aquel entorno, porque a Figueira costalle sair adiante, xa digo, está bastante custodiada polos veciños, non tanto polo goberno, e quizás fora agora o 24. Decirche que se fa na mesma actuación por parte de Parques e Xardines que se viña facendo hasta que marchaste de vos. Exactamente a mesma. Ni máis, ni menos. Se o que che preocupa en Galicia é que non se regue, home, non sei, creo que quedou bastante regada estes días. Lugares singulares, evidentemente, temos que protexerlos todos. Ningún por enriba de outro, evidentemente todos son singulares e todos son importantes. Non metendo tanto dineiro ali, ni parecido a burrada que se meteu nese parque que hai que devolverla á Iglesia, non. Evidentemente, aí o que estamos facendo é arranxando o cruceiro, embelecendo o cruceiro, vamos a poñer unas bancadas e unha serie de cuestións, por eso decía, hai que esperar a que remate para despois criticar e sobre todo saber que, bueno, podes criticar unha cousa, pero sobre todo tes que pensar, a mí me pode gustar ou non me pode gustar, pero eu son un crítico. Teño realmente elementos valorativos? No, xa resposto eu, no. Non é ningún experto, ni sabe nada, como unha crítica máis, como un veciño, como houve xente que criticou que se pintaran en plateado as verxas, bueno, eso sempre é así, o gusto é subxetivo. Volvendo a lo de a Figueira, seguiremos Parques e Xardines facendo o que se facía, lóxicamente. Con respecto á programación, non sei se quería decir algo María de Rosalía, aínda que agora non sei se toca decir isto, pero bueno. Sí, nada, simplemente decir que sí, que evidentemente habrá programación, tanto dende apego como logo para a poboación en xeral. Vaise a traballar, de feito, ali en Luou, a actividade de apego será no local da Mamo, verás estes días cando saia a programación do Concello, a axenda, e farase tamén unha ruta rosaliana que partirá precisamente de Luou porque creemos que hai que darlle a importancia que tendo aquí ese símbolo e non só o que temos no Concello veciño de Padrón. No, e sobre todo, xa que preguntas polas actividades de Teo, nos gustaría que pudieras vir a disfrutar delas, porque entendo que queres saber o que hai porque vas a vir, non? Bueno, que eu faga na miña vida privada, Lucía, comprenderás que non vou a decir en sede plenaria. Evidentemente non estou falando na túa vida privada, estou falando con túa actividade como concelleira. Evidentemente nos preguntas por un programa, entendo que se te suscita interés porque vas a vir, non? Me suscita interés para que poida ir o común e o xeral da poboación teense. Non pregunto, casi todo o que pregunto non o pregunto exclusivamente por min, que eu estou aquí representando a un conxunto poblacional, non veño aquí a falar do meu libro. A respecto do tema de Rosalía, non o comentei no seu momento, porque, bueno, entendo que foi un incidente. Hai 2 veráns, a máquina cortacéspede do Concello pasoulle por riba, é dicir, segou, quedou a ras de chan. Puxose unha estrutura moi cutre, xa vou a decir, porque non a puxo o Concello, puxeron os veciños. A mesma estrutura que pervive hoxe en día foi posta por persoas individuais para salvagardar a Figueira, sobre todo porque entendemos que non foi a mala fe, que foi un proceso de sega normal e segouse a Figueira. Hombre, evidentemente, podo poñer casi a man por los traballadores de Parques e Xardíns que se iso sucedeu foi, ao último perfecto o crucificaron, todos nos podemos equivocar no traballo. Non creo que ninguén tivera esa mala fe. Non, nin eu mesma o suxería. O que sí que digo é que en aquel momento que pasou ninguén se decatou, bueno, pois non pasa nada, un grupo de veciños puxeron esa estrutura, que son tres ferriños que se compran pois, nun sitio de xardinería e unha rede, e foi o motivo polo cal 2 veráns despois, bueno, fará 2 veráns aínda este ano, volveu rebrotar, pero bueno, hai que mirala. O que digo é que a Figueira ben non está, porque... Bueno, e te acabas de recoñecer que os Parques e Xardines van ali e hacen a súa función. Evidentemente, as mesmas que facían cando vos estabades no goberno. O que non llevou a discutir é un xardineiro, sobre todo,
porque non sei de xardinería. Ao igual que che decía que outra persona que criticou o patrimonio non tiene ni idea de patrimonio ni ningún experto. Entón estaría facendo o mismo. Evidentemente, falaremos, Ángel, o concelleiro de área, falará co xefe de Parques e Xardines a ver que pasa, pero bueno, nós non tiñemos noticia de que a Filgueira estuvera mal. Pois é que non fostes por ali, porque a Figueira non levanta un palmo do chan desde hai dous veráns. Eu a Lugo vou moitísimo, sinceramente, pero tamén che digo unha cousa, hai tantas cousas que mirar, tantas cousas que coidar, se escoitárades, tantos lugares singulares que recoñezo que cando vou non vou a ver a Filgueira. Sinto, é así. Non pasa nada, por eso eu aproveitando que está cerca a data de Rosalía, lembro, porque, bueno, é verdad que unha pena, foi unha donación que tivo pois a Casa de Rosalía de Castro para con o Concello de Teo, que non ten que ver quen estea gobernando, sí, é unha cuestión... donou por toda Galicia, donou no Parlamento, o sabemos perfectamente, gracias. Vale, pois entón, nada, simplemente eso, aproveitando a data que se mire. Outra cuestión que quería traer, eu non estou na licitación do tema do ximnasio, pero entendo que non depende tanto da licitación. Ese ximnasio hai tempo que ten goteiras, o daqui, vamos, o da Ramallosa, o de Viguán, pero é verdade que recentemente estáse acrecentando bastante o número de goteiras que ten. Xa non vou por esta semana, que esta semana foi excepcional. Xa antes desta semana adolece bastante de mantemento ese edificio. Sí, o sabemos perfectamente, e estamos preparando un plego para intentar aplicar penalidades, outra licitación das que estaba en precario por moitos anos e que agora mesmo está, bueno, xa truximos aquí ao pleno expedente e esperemos que en breve podamos solucionar. Claro, o que pasa, Lucía, que ti viñas aquí, e xa van 3 anos, é dicir, bueno, xa vale. Xa van 3 anos, encontré 18 licitaciones pendentes, agora mismo temos 8, algunhas finalizadas e outras en marcha, e o que me dible non é opinable. Eu che recomendaría, pero ti como queiras, que non foras por aí porque non tes nada que gañar, pero sigue. Sí, bueno, o que é medible non é opinable, o que é medible é o número de cubos que hai recollendo goteiras no ximnasio cada vez que vas, é dicir... Pero mira, cando cheguei aquí chovía no pabellón dos Tilos, no pabellón Ezequiel Mosquera, nas casas comuns, no ximnasio... Sigo? No, bueno, sigue, si consideres que total a mí non me vas facer caso. O que te quero decir é que ti, dende o primeiro momento, xa, eso nos quedou clarísimo, que nós facíamos lo fatal, e ti eres a que fai ben. No, pero sobre todo os debeu de quedar claro por los resultados das eleccións, que aquí non te olvides que quen senta e levanta son os veciños. 4.287 votos que sacou o Partido Popular non foron unha casualidade. Ben, como ti gañaches as eleccións con esa maioría absoluta e ese ben saber facer que tes ti, non nos explicamos como aínda 3 anos despois segue habendo tantos cubos recollendo a auga das goteiras do ximnasio de Teo día tras día. Eso é o que eu te veño a traer aquí como usuaria, mas tamén co que escoitei, quero dicir, non é que veña por mí. Celebro que hables ahora un montón cos veciños, porque eso quere decir que has aprendido boas prácticas, que é o ABC de un político, así que o celebro. Gracias pola apreciación, o sabíamos. Como digo, estábamos preparando unha posible penalización á empresa, pero tamén, como dicimos, vos o facíades tan ben, que eu me tuve que comer 80 obras, arranxar os pabellóns deportivos para que non chovera en eles, bueno, poñer as licitaciones en orden, sacar RPTs, bueno, unha serie de cosas que xa hemos comentado aquí e que non queremos aburrir a xente que nos está seguindo. Alguna cuestión máis? Nos últimos asfaltados que se están facendo, que se están facendo, eu entendo, con premura, porque interesa para todos, que se fagan, eu creo que non se está tendo en conta, ou en algúns casos, por exemplo, un que pasa en Luou, outro que pasa en Vilariño, o tema da auga, e é unha mágoa, porque recén asfaltado volve a negarse todo, insisto, non é só desta semana, é dicir, cadra que esta semana non se pode tomar como referencia, porque Pois a verdade é que non. Pois se inunda todo. E antes anegábase todo, non había tubos, non había asfaltado, non había por donde pasar os coches, non había por donde pasar ninguén.
Vale, sí. O que é unha pena, estou de acordo contigo, antes era un desastre, é dicir, insisto, xa era un non saber facer. Insisto, o que é medible non é opinable. Pero agora o que é medible é que houve un asfaltado e que pena non aproveitar a oportunidade para entubar, porque antes era todo un sinxeito. Pero claro, asfaltar sin canalizar a auga pode asfaltar. tampouco parece moi lóxico. Para empezar, en Vilariño entubouse. Non sei quen che dixo que non, seguramente o compañeiro que vive ali, pero non. Está equivocado. En Vilariño entubouse, punto número 1. Sí, Eso xa para empezar. Xa sabemos que se entubou. Ese é o que estou dicindo. Para entubar non todos os sitios é susceptible de entubamiento. Hai aquí unha cuestión que se chama Augas de Galicia e que hai que pedir permisos, precisamente eso do que estábamos falando antes. Xa, pero bueno, si por non pedir permisos non se vai entubar, non entendo isto de Augas de Galicia. Non é iso, pero a xente quere o asfaltado para antes de ayer, porque levan 16 anos esperando, e recibo todas as semanas xente e xente cando ides a asfaltar na miña parroquia, bueno, nas parroquias se han actuado nas 13, cando ides a meu lugar, cando ides a miña parte, porque claro, a xente esperou tanto e está todo tan desfeito, que claro, hai que actuar canto antes. Facemos o que podemos. E insisto en que igual non deberamos facelo tan rápido, sino máis ben o xeito. E o tema da auga non é menor. Esperar outros 16 anos, sí. Bueno, eu creo que non, por exemplo. Ben, falando de asfaltados, non me vou a meter en cousas en menores, porque entendo que todo o mundo circula polas estradas todos os días. Sí que é verdade que hai un que me parece un bache que hai moi grande, que xa non é a primeira vez que asfaltades vos, nin o anterior goberno, que está ali chegando a Rotonda das Galanas, e ali é bastante grave, porque aí ten un tráfico moi grande e non hai onde abeirarse. Hoxe dimos, me está comentando Guerra, que deu o recado, porque é verdad que nos avisaron, non sei se hoxe ou onte, pero está avisado, Gracias, igualmente. Vale, o último rogo que teño vou non facer en cada pleno xa hasta que se solucione a situación, porque xa non é a primeira vez que o traemos, é o tema do Centro de Saúde de Cacheiras. E non vou a ir por pediatría, vou a facer agora mismo con vos diante unha comprobación de cal sería a seguinte cita que unha persoa adulta pode pedir para o médico de familia no consultorio de Cacheiras. Agora mesmo a xenda do profesional non dispón de ocos libres para pedir citas na consulta nos vindeiros días. Esta mañá, cando fixen a comprobación, non había citas en xaneiro, estaba aberta a xenda para o 18 de febreiro. Agora mesmo non ten citas abertas. Pero ti se lo miras telemáticamente, verdade? Sí. Vale, o digo porque me explicaron no centro de saúde que hai moitas citas que guardan para xente que chama por teléfono. Bueno, é que agora... Rogelio é médico e che pode explicar mellor. Ben, e sei como funciona. Pero quero dicir, se fai eso como unha cautela, porque tamén hai moita xente que se presenta ali físicamente. Despois desto temos falado longo e tendido, a mí tampouco me gusta como está a situación, pero non podemos ni inventar os especialistas, ni inventar os médicos enferman, os médicos van de vacacións, teñen todos os seus dereitos, que se nos chea a boca cos dereitos, e logo cando chega o momento, que veñan aquí a atenderme. Bueno, O que pasa que isto eu non estou dicindo que o goberno de Teo teña que ter a solución a isto, porque non é a competencia. Non é a competencia deste goberno. Pero eu, María, teño a boca xa partida de dicir aquí que todas as semanas, casi todas as semanas, non sei se alguna podo fallar, estou chamando ao gabinete do señor conselleiro, moitas veces falando con el e reclamando. Eu non estou de perfil nesto. Vale, te entendo perfectamente, pero sabes que aquí hai varias casuísticas. Una, que por un lado non nos deixan formar aos especialistas dende o goberno central, pero non só a nós, a ninguna das comunidades autónomas. E iso le vamos reclamando, eu creo que dende a 8ª legislatura no Parlamento. Vale, ese é o caso de pediatría. E xa van unas cantas. E despois, por outro lado, a xente, pois, oye, dá luz, enferma, ten unha serie de cosas. E aquí na sociedade hai máis cousas que médicos, hai máis profesións. Ti sabes perfectamente que os médicos escasean, se me permite a terminoloxía. E se non o sabes, xo digo eu. Pois eu digo sempre o mesmo, onde non escasean é na privada, Lucía.
Eu podo ter mañá un médico na privada en Santiago de Compostela e non o podo ter no meu centro público de Cacheiras. Unha decisión persoal. Non é unha decisión persoal. É unha decisión persoal dos profesionais donde deciden traballar se na sanidade pública ou na sanidade privada. Xa só faltaría. Oye, isto é unha democracia, A ver se lle vamos a tener que decir a xente obligar, non, ti tes que ir á pública porque sí. Vamos a ver, por el amor de Dios, hai moitísimos médicos e tíos, sabes, e se non o sabes, cho clarexo agora mismo, que deciden exercer a súa profesión en privado, polos motivos que sexan, que eu non vou a entrar a valorar, solo me faltaba. Así que, por favor, pois igual sí que os terían... centros de saúde tiñan a mesma necesidade cando vos gobernabades. Sabes que é un problema estructural, que é un problema nacional, es máis internacional, máis que nacional. Entón, por moito que vengas, ven cando queiras e di o que queiras, porque isto é unha democracia, faltaría máis. Igual, Lucía, sí que teríamos que entrar nos motivos polos cales os profesionais deciden ir á privada. Eu non creo que sexa unha cuestión de vontade, creo que é unha cuestión de condicións laborais e de remuneración, e aí sí que os políticos teñen todo o que dicir. O que non pode ser, porque é que esta situación cadrouche a ti e seguramente podía ter cadrado no anterior goberno. Non lembro... Non, xa che digo eu que cadrou, e a mí nunca se me ocurrió vir aquí, de feito, teño debatido contigo polo tema dos pediatras, porque eu estaba vivindo no Parlamento como o noso grupo mandaba mociones instando o Grupo Popular, instando ao Goberno da Nación a que nos deixara formar aos especialistas, e non hai maneira. Eu non vou a entrar se sería mellor que os formaran as comunidades ou non. Só digo que non son suficientes. E non son suficientes porque a xente non son robots. Enferman, volvo a relatar, enferman, teñen fillos, teñen dereitos, teñen que descansar. Bueno, tes aquí un médico. Bueno, pois eu insisto, creo que hoxe por hoxe é un dos problemas maiores que ten o Concello de Teo. Se eu tivera que vir... Eu creo, e te corrixo, se me permites, é un dos problemas que teñe o país e que teñe o mundo. É certo, hai outras zonas de Galicia que teñen a mesma problemática. Coñezo moi ben, por exemplo, o caso de Ribadeo, onde teño familia moi próxima e teñen algo, unha problemática moi parecida. Se a problemática se estende por todo o país, volvo a decir o mismo, será cuestión política arranxalo. Non podemos poñernos de lado... Pois xa estás mandándolle unha carta, como fago eu, ao presidente do goberno. E como fai o Parlamento, que lle manda mocións e o insta a mellorar a sanidade e a non recortar o importe que lle dá aos cartos que lle dá a Galicia, entre os que se encontra unha partida sanitaria da sanidade galega. A ver se xa empezamos, de verdad, a apuntar onde teñemos que apuntar. Eu entendo que a esquerda sempre, oye, os intentades defender, mira, é a vosa actitude, pero a xente idiota non é, Home, pois non sei, Lucía, realmente o que entendemos nós é que as competencias de sanidade correspondenlle ao Goberno da Xunta de Galicia e é o que te pido a ti como responsable do Concello. Se vou a facer unha pregunta, de onde ven o orzamento que manexa Galicia? Desde logo, de onde ve o diñeiro? Desde logo a nivel estatal. Vale, gracias. E da recaudación dos impostos. Ben, como representante máxima do Concello de Teo, trasládoche que considero que este é un problema moi grave e que entón, ti como representante, te poñas en contacto ás veces que faga falta, así como dis, estás chamando ao gabinete que volvas chamar... non entendiches de que estou chamando semanalmente pois que volvas chamar ao gabinete do conselleiro. Eu chamarei cando considere, e cando considere que sexa efectivo, sobre todo, porque teño eu máis interés en solucionarlo que ti, asegúrocho. Home, que a mí non, porque eu teño médico ali, precisamente. Bueno, que a min o dis ti, xa estamos con xuízos de valor. Moi ben. Alguna cuestión máis? Nada máis, grazas. Alberto? Gracias. Por favor, voceiro do BNG. A ver, eu, sen ser un experto no tema, así que teño un par de preguntas, porque nos comentan que na obra do Colexio dos Tilos pois se retirou unha farola que había xusto onde a entrada, porque debía molestar ou o que fora pola obra, non sabemos. E que agora onde estaba esa farola xusto, pois hai unha tapa de rexistro de augas de Teo. Xusto onde estaba esa farola, pois agora desapareceu a farola e hai unha tapa de rexistro de augas. Claro, a nos preguntan, desapareceu todos os tendidos eléctricos que hai debaixo ou simplemente se lle puxo unha tapa de aguas ou hai algo de aguas, porque genera algo de confusión, no, para a xente que pasa por aí. E despois tamén nos preguntan si se vai a repoñer esa farola en concreto ou non.
María, que é a concelleira de área, ha estado máis cerca da obra. Hola, boas noites. Irei a revisar de que non se fixera nada que non se debía, porque é verdad que o que temos falado é a reposición da farola, o que se estivo mirando, por iso ainda non está posta, era de si poñela no novo pilar, porque se vistes houve que poñer un portal novo, que xa estaba contemplada a ampliación, entón aproveitouse o tema da obra, que xa había que ampliálo para que puderan entrar as máquinas, entón estáse contemplando se volver a repoñela na propia beirarrúa, si poñela no que é a propia columna. Aí estábamos, falouse ca dirección, era o que estamos pendiente, a farola está agardada e para repoñer. Sin ela sí que non vai a quedar porque é un punto de luz esencial ali. Miraremos de todas formas o da tapa porque nos acaba de sorprender, creo que os 3 concelleiros. Non, é que, máis que nada, o da farola, gracias por contestar, que sí que se vai repoñer, pero o da tapa de rexistro, se podedes mandar a alguén de aguas que bote un ollo, porque se sigue habendo tecido eléctrico, pois que vai a unha tapa de tecido eléctrico, que o mellor está todo ben e por aí quitaron todo e vai agua. Esperemos, pero bueno, é mellor comprobar, gracias por avisar. Non sabemos. Despois tamén nos tilos, pois comentannos que hai unha zona sin luz, non sei se será unha farola ou máis, a verdade que se vía moi oscuro cando fun por aí, na escaleira que comunica a Rúa Meneiro coa Rúa Loureiro, as escaleiras interiores. Nas escaleiras interiores, se vas pola parte de arriba, a Meneiro, non sei se te das conta que non ten salida. Pois desde aí as escaleiras para ir á pero non siguiente. sei onde ir. As escaleiras. Ali hai unha farola nun edificio que non ten acceso de electricidade co camión polo brazo, por culpa que hai un andamiaxe nun edificio. Entón, es que é aí, é máis ou menos aí, por eso non sei se bueno, igualmente iremos a mirar. Que está no medio da escaleira? Sí, a verdade que non sei en concreto onde está, porque eu non vin a farola. Sí, sei que hai unha farola, non sei en concreto onde está, porque eu non a vin alumbrando e estaba... Pero eu estuve ali vendo, porque sabes que hicimos un tubaxe, unha sustitución na Rúa Loureiro, precisamente, que logo está a Salgueiro, que é a que sube. Bueno, vamos a ir a mirar, porque a mí non me chamou a atención, pero bueno, vamos a mirar. Vale, graciñas. E, por último, sí que nos preguntan na zona de Calo se hai algún tipo de previsión para a licitación, posta do césped e todas estas cousas no campo de Rebordelo. Si estimades algún tipo de plazos, vaya. Pois sí, esta directiva, como ben sabedes a polémica que xurdeu cos xogadores, que xa os desdixo non só o comunicado do Concello, sino que tamén o comunicado da directiva da SR. Esta semana, o luns, vamos a facer un parcheado importante para que poidan xogar con certas garantías, pero a licitación a vamos a poner en marcha de seguido en canto recibamos a contestación da empresa, e xa o digo así de claro, quedaron como máximo entre lunes ou martes da semana que ven, en decirnos se fan cargo do céspede, do que é o material, non da colocación. A licitación ten que salir sí ou sí. Pero, hombre, como xestores que somos, evidentemente, tenemos que velar un céspede que se recepcionou en 2019 con un ano e pico de pandemia polo medio e que esté como está aí o campo do Cacheiras para ir a ver, que ten moitos anos en riba. Por lo tanto, aquí sabedes, e se non sabedes os lo aclarexo agora mesmo, a empresa que colocou o céspede quebrou, e non se pode reclamar e tampouco había consignación, non había aval, por lo tanto, de aí non podemos rascar nada. Fomos quen de localizar a empresa que suministrou o que o céspede, que tamén nos di que o céspede que está nos plegos non se corresponde co que está puesto en cuestións de calidad, tamén o digo así de claro, pero, bueno, ese tema xa se abordará máis adiante. Bueno, se podemos ahorrar 70.000 euros o que coste o céspede, imos a aforrar, evidentemente, aínda que cause un pequeño trastorno e aínda que sigamos con investimentos en ese campo de fútbol. E iso é o que che podo adiantar, pero, dende logo, vai haber unha licitación, xa digo, non sei se con condicións de obra e material ou só de obra. Pero eso, bueno, teno dito na directiva da SR, o teno dito en medios, aquí no pleno creo que o hemos falado tamén varias veces, que o preguntou a compañeira do PSOE, Monse, pero, bueno, as veces que faga falta, por suposto. Gracias. Ahora doulle voz aos meus compañeros. Almudena, por favor. Boa noite.
A ver, coméntanos que na pista de Mouro Morto, a que vai á área recreativa, que hai un montón de entullos, e despois na propia área que hai bastante lixo. Si enviáronos unhas fotos. Bueno, ese é un problema, gracias por avisar, pero que temos un montón, de verdade, desde aquí faría un chamamento á ciudadanía, por favor, que temos un punto limpio gratuito que intenten non facer vertedoiros incontrolados. Que, además, incluso o punto limpio está aberto hasta os sábados. E creo, non quero tampouco ahora dicirlo, pero está todo colgado na página web, incluso os domingos pola mañá. Polo tanto, agora con novo contrato, que, por certo, parece que se desatascou por fin a licitación, vai haber tamén un punto móvil polas parroquias, a ver se así todos conseguimos loitar contra esos vertedeiros incontrolados e, sobre todo, pido a xente que si ve algo, que saque unha foto da matrícula para sancionar a que faga eso, porque, bueno, me parece unha indecencia. Nada, e outra... Avisaremos a empresa para que vaya a retirarlo o antes posible. Era onde, disculpa, Mouro Morto? É Mouro Morto, a pista que vai á área recreativa. Na pista e na área, nas dúas zonas. Bueno, e despois tamén outra vez volvemos co tema da auga en Cacheiras. Vale, que volve, non estes días de tanta choiva, pero sí que hai atrás e así, pues, a verdad que non sei con que ten a ver, pero sí que volve a sair sucia, con tonos marróns e laranxas, e de feito aí atrás, hai 2 semanas, cheiraba a auga estancada, regato. Entón, non sei se iso é posible que... Non sei... A mí me consta que houve xente que sí que avisou, Augas de Galiza e demais, pero... ou Augas de Teo. Pero, bueno, sí que é certo que é moi habitual, entón non sei se podedes aí... Non, revisaremos, non sei, o concelleiro de área, a ver se está al tanto desta cuestión. Nos, bueno, superviso sempre os avisos que temos e si que non sei dicir exactamente cantos, sempre se vai a algún punto de Teo a ter que purgar a rede, algo habitual non só en Teo, senón en calquer concello. E na zona de Cacheira si se foi atrás a algún punto, pero nada alarmante, incluso os propios operarios ou o jefe de augas non me dixo en ningún momento que hai que actuar, é dicir, pode ser que haxe algo puntual? Sí, pero como en calquer punto de Galicia, é dicir, non hai nada, non como hai atrás que si que tiveramos un par de días que se salieron do normal. Últimamente non hai nada... En calquera caso fanse analíticas regulares. Bueno, eso nada, eso xa é continuo, eso está continuamente controlado. O que quero dicir con isto, Almudena, é que está garantido que a auga pódese consumir e ten todas as garantías, Bueno, de feito, fixen un café, tiven que tiralo, porque sabía horrible, tuven que coller auga embotellada, quero decir, que mismamente a min, pero bueno, que... Unha cousa que a comparto e a comprendo é, mira, a auga a mí me dá cousa e además sabe mal, e outra cousa é que sexa nociva, é o que estou clarexando. Evidentemente, haberá que ir a purgar e mirar, claro que sí. Óscar? A ver, eu traigo así tamén unhas cousiñas moi breves. Bueno, recibín así algunha queixa de algún veciño que me comenta que as cunetas, sobre todo en algunhas zonas, están un pouco saturadas, tanto de follaxe como de cuestións que hai que retirar, porque, bueno, están desbordando e botando a auga polo apiario e fai que sexa un pouco máis perigoso a circulación, porque os vehículos poden esvarar e demais. A ver, totalmente de acordo. O que pasa é que, sabes, co todo o que caeu, con todos estes vendavales, todavía cae aínda máis. Pouco a pouco esperaremos restablecer, totalmente de acordo, co que estás comentando e con que te trasladan. Intentaremos restablecer. O concelleiro de área vai falar un segundiño, Boas noites. Si, un pouco o que dicía a alcaldesa, cando o tempo non lo permita, que agora mesmo é inviable facer unha cuneta, pois cando o tempo non lo permita e nos deixe, pois empezaremos a facer. Algúns desprendementos que están acontecendo en algún punto, si que se están indo a eles, vale, con pala para intentar desatascar e que non vai o problema máis, pero sí que a apertura de cunetas estamos esperando que o tempo mellore. De feito, eu mesma din o aviso da Póboa, porque pasei por ali e efectivamente estaba tan tupida a cuneta
pero como consecuencia desto que falamos, do vento, das follas dos árboles, que, bueno, acabamos, como quen di, de salir do outono. Entón, estaba a agua balseando, facía balsa no asfaltado. Vale, relacionado tamén co tráfico viario, pola parte de abaixo do Gadis de Calo, o que está no fondo do Milladoiro, na estrada que é, un momento que teño que anotar... Sí, que unha parte nacional. Sí, do Rendullo, que sae da rotonda e tira cara... Sí, sabemos onde dis. Vale, coméntanos tamén que está... sobre todo nas beiras, como moi gastada da auga e minada por culpa do temporal e da auga, entonces que deixa que o asfalto este como perigoso, sobre todo se un arrima o vehículo moito á beira, porque pode botarse fora ou simplemente romper unha roda. Vale, imos a mirar, sabes que aí está actuando o Ministerio nesa obra. Non só eso, fomos hasta ali, tanto o arquitecto máis eu, e tamén hai que decir, con respecto a esa zona, que hai unha zona que é privada totalmente, que non é pública. Non a que estás dicindo ti, pero me refiro porque, se che comentan algo, xa cho clarexo. E nos en privado, e espero que ninguén actúe, porque sabemos que iso é prevaricación de manual. E xa por último, tamén nos comentan que no camiño de BTT de Tribaldes, o que compartimos con Vedra, que tamén comparte unha parte da ruta da Batalla de Cacheiras, que hai unhas árbores tiradas e que non poden pasar nin os tractores, entonces si se puideran retirar, porque interrompen o paso. Sí, de feito, se nos podes pasar, porque temos nota deso, non? Se nos podes pasar a ubicación, agradecémoscho. Para ir a actuar, porque hemos tenido un montón de... ¿No? Eso é público. É un camiño que se comparte coa ruta da Batalla de Cacheiras e que é un camiño de BTT que se comparte tamén con Vedra, que pasa por ali. Vale, si tes unha ubicación que descoñezo se tes ou non e non la podes pasar, agradezocho. Porque así xa mandamos directamente tanto a Protección Civil como a Parques e Xardíns e procedemos a súa retirada o antes posible. Alguna cuestión máis? Vale. Maite, por favor. Sí, vamos a ver, teño varias cousiñas hoxe. Onde tivemos Consello Escolar no CEIP de Calo e nos comentaron que se remataron as obras, están pendientes de recoller e demais. A comunidade educativa está bastante contenta co resultado, pero me din que aínda non se sabe nada do ascensor. Non sei se sabedes algo. Pero o ascensor, eu xa avancei, que era un proxecto independente desta obra, porque se tiña que facer un modificado, están co proxecto, me consta, de feito estuvo recentemente o conselleiro aquí coa cuberta do Colexio dos Tilos, e volvimos a falar do ascensor. O ascensor é un compromiso tanto desta alcaldesa como do conselleiro de Educación. Que pasa? É un proxecto, o dixen dende o primeiro momento, independente, vale? Ben, respecto desas obras, me imagino que cando vayan... En calquera caso, tamén dicir que aínda que os centros evidentemente teñen que camiñar hacia a máxima adaptabilidade posible, agora mismo sí que é verdad que non aínda que se vai facer, insisto, non é unha necesidade imperiosa, non hai ningún neno que non poda asistir á súa clase, insisto, vaise facer, pero non é unha cuestión de que agora temos 5 alumnos ou un alumno que con uno xa chegaría en cadeira de rodas que non poda asistir ás súas clases. Só puntualizar isto. Iso pasa puntualmente ao longo dos cursos. Os que somos pais e no CEIP de Calo nos pasou unhas cuantas veces, incluso algún profesor. Por tanto, iso é unha opinión un pouco distinta. Pero vamos a rezar para que non pase nada. Totalmente, tema menor. Respecto a obras menores que se precisan no centro, salientar que se tratou o patio cuberto. Estivemos onte ali, no patio cuberto non chove, vale? Eso arreglouse e fantástico, pero no patio cuberto falta pintar e hai cristales rotos, eso é competencia, entendo, do Concello, por eso reclamamos aquí.
Perfecto, bueno, igualmente dicirche Acabamos. que no, perdona, é só por puntualizar, que aínda que a obra en teoría rematou, a obra non está recepcionada, ni está pagada. Polo tanto, eso que comentas da pintura, dos cristais e demais, o trataremos, por suposto. No, eso entendemos que, e a comunidade así o comentou, que é competencia do Concello, por eso o comentamos aquí en pleno. Normalmente o facíamos, é dicir, pintar o patio coberto, hai varios que están rotos, que eso sí que se pudera arreglar, pues sería o único punto por donde entra a chuvia, e despois hai unha pasarela, María seguramente se dá conta, que conecta o patio coberto ca zona de infantil biblioteca, que eso non se arreglou, por aí chove, gotea e é un paso continuo tanto de nenos como pais como de profesores. Entonces, si se pode arreglar, aínda que sea conta do Concello, vai ser unha petición do centro. E xusto debaixo desa pasarela hai unha esquina que a podedes ver cando vos acerquedes por ali, que é unha esquina metálica, bordeando unhas escaleiras que está á altura da cabeza da media dos nenos, que polo perigosa que resulta, e esa non é de hoxe, vou a decir, obviamente, a teñen bordeada con vendas e con Pois a lo mellor para evitar temos que acercarnos por ali, sobre todo que nos lo traslade o centro, bueno, ti tamén o trasladas. A ver, pero iso podese forrar, es que hai que ver do que falas, porque... Que o veis a concelleira, porque seguramente... María, querías falar, non? Sí, nada, era por aclarar un pouco aí co tema da limpeza do patio coberto, efectivamente, bueno, pois agradezco tamén que se reconozca pois que quedou, non? Porque fora outra das cousas que pedíramos xunto co ascensor, que se incluíse o problema das goteiras no patio coberto, así me trasladaron tamén que fora arranxado e que de feito tiñamos pois unha proba coas chuvias destes días de se efectivamente quedaba arranxado ou non. É verdad que se fixo unha primeira limpeza cando por fin quitaron todo o material que tiñan, está pendente outra máis a fondo, porque tamén é verdad que aí tivemos que lidiar con que se había limpeza de obra ou non, e xa para que os nenos estivesen a punto, teño que decir que o persoal deste Concello puxo todo o empeño para que os nenos pudesen empezar en setembro con unha calidad para poder entrar nas aulas e no comedor, cando igual a obra tiña, o sea, a empresa tiña que haberse feito cargo diso. Igualmente, nese patio coberto tamén intentaremos facer unhas actuacións no que son as zonas esas de xardín para poder tamén evitar pois outras malezas, bichos e demais cousas, igual que xa se está procedendo a limpeza dos baños que foron usados polo personal da obra durante toda a obra, entón faise unha limpeza e procederase ademais a facer reparacións que estaban, así que estamos neso e quedará todo listo. Faltaba saber tamén que efectivamente estivera reparado o tema das goteiras, porque se non se reparan as goteiras a pintura tampouco iba a ser a primeira solución. Entón estamos neso, esta semana confirmouse que efectivamente non chove, así que o celebramos e seguimos traballando neso. Mirarei dos cristales de todas formas, porque sí que é importante e non mo comunicar a nadie. Entonces, pero igualmente eu con este tempo non sei se vai a ser pintar o máis con 20. Claro. No Consello Escolar. Pero bueno, volvo a decir que foi unha alegría para todos que se podera entrar no patio coberto e non había un solo charco, todo hai que decilo. Despois de reclamarlo durante moito tempo. Outra cousiña, na rúa do Cruceiro de Ameneiro, toda a rúa ahora mismo é unha piscina e vai a ser así todo o inverno e estamos así ano tras ano. Se fixo unha pequeniña intervención hai un ano, creo recordar, pero está de novo está totalmente atascado, sumido. Si, aí somos conscientes do estado e cando poidamos, a pesar de que se dice que non temos previsión, de que non facemos a tontas e a locas, bueno, só hace falta sentarse, empezar a puntuar con un mapa onde hemos actuado e sabes como sae a previsión. Outra cousa é que a ti non te guste, que é distinto. Bueno, esa zona leva anos así e non se desatasca. Tantos como 16 e máis. Non sei se recordo, pero desde logo, polo menos 3 anos leva así. E está avisada desde principios de legislatura. No, perdona, 3 anos non. Así non se deteriora unha pista en 3 anos ni de broma. Intentaron... Bueno. Perdón, non está deteriorada.
hai un rego de agua que desborda e a pista é unha auténtica piscina, independientemente de que teña fochancas ou non as Sí, teña. pero o rego de agua hai que ver, porque unha cousa é asfaltar... Está atascado, directamente. Bueno, hai que ir a limpiarlo, Cerqueiro, por favor. De verdad que se ve. Pero bueno, con este temporal é o que acabas de escoitar. Pero está atascado. O veredes. Falaban antes os compañeiros de uns baches antes de acceder ao Gadis, pola zona de abaixo, e a continuación da rotonda que está facendo efectivamente o Ministerio, indo hacia Ames, hai dous baches importantísimos tamén, e ahora mismo ese tramo ten moitísimo... Pero ti estás falando da Nacional, perdón, que xa me perdí. Te estás estou dicindo falando metendo do como para ramal Carballal. Efectivamente, do ramal polo que te sales para Ames. Vale, aí tamén é estreitiño, está asfaltado, pero hai dous baches que entorpecen bastante a circulación. En canto se poda, temos aí un listaxe de baches, aínda que se facía todo moi ben e se manteñía todo moi ben, algúns din. Está arreglado e de repente está así. Somos moitos os coches que pasamos por ali. Outra cousa, iba a falar do campo de fútbol de Calo, pero xa aclarástedes. O refuxio de Bando, que sabemos como está a situación? Pois o refuxio de Bando, a situación está como estaba. Agora mesmo a directora e a veterinaria terminan os contratos, eso por un lado, e despois por outro lado, eu podes ver as actas, me canso de dicir, de pedir, de exixir que se incorporen os voluntarios xa, de feito botei en contra dos orzamentos e ademais dicindo eu estou, non os vou a chorar o diñeiro, porque evidentemente a vida subeu e para ter unhas instalaciones en condiciones e ben atendida hai que ter xente e hai que ter persoal, pero que non pode ser, de feito se subiron a proposta mía. O que non pode ser, primeiro, é que estedes despreciando a man de obra altruísta e gratuita e teo, dende logo, non o vai a consentir. De feito, teño dito, está recollido así nas actas, que o se soluciona o tema é proposto proactivamente chave responsable, con rexistro, porque, bueno, nós tamén temos que atender que se os traballadores din que teñen medo, bueno, pois eso non pasa nada, pero o que non poden facer, e o digo sistemáticamente, é criminalizar a todo o voluntariado. E co pouco persoal que teñen e o volumen de animais, o que non poden facer tampouco é despreciar, insisto, porque para mí, sinceramente, un desprecio. De feito, digo, si tedes alguna proba de alguén que haxa traspasado as líneas e demais, eso sí que hai que traerlo a padroado e se vota, se expón e se abre un expediente. Claro, fundamentado. Non unha cousa que lle parezca a alguén. No, algo fundamentado e serio. E non creo que ninguén, se alguén ha traspasado as líneas, e se demostra que ningún patrono nos opoñamos a que se expulse a ese voluntario ou voluntaria. Pero claro, xustificado, non de forma arbitraria e non de forma, arbitrariamente por parte da directora e da veterinaria. Eso é o que podo decir. Teo sigue nesta postura. As actas, insisto, son públicas e están aí para contrastar. Pero eu, por máis que insisto, non sou Teo, están insistindo máis patronos, incluso os concelleiros, tanto de PP como do PSOE del Concello de Santiago de Compostela, están pedindo o mismo, que se reincorpore xa, que deixemos de dilatar. E estamos tendo padroados non cada 2 minutos, pero os últimos cada 15 días, e sempre lles achaco o mesmo. De feito, a última vez xa lle dixen, estou buscando alternativas. O que non estamos dispostos é a poñer 60.000 euros, que, insisto, eu non choro o diñeiro, que hai que contratar máis persoal, totalmente de acordo, pero antes me incorporas a los voluntarios, porque entón é que non estou entendendo algo. Por que non poden ir os voluntarios ali? E, sobre todo, se tedes algo contra alguén, se han proposto os sistemas, eu concretamente lle dixen unha chave responsable, que se van de mañá
Antes tiñan que ir de tarde porque entorpecían as labores de mañá. Ahora que vayan solo de mañá, cando a maioría da xente traballa e sacan os perriños e altruistamente polas tardes. O que estás poñendo son palos nas rodas. É discusión tras discusión, pero eu o sento moito, siguen enrocados, eu non vou a cellar no empeño e, evidentemente, Teo tomará decisións, porque chegados a este punto, precisamente eso solicitamos. A mellor sería o momento de empezar a pensar en un refugio propio no xa está Concello de pensado fai moito tempo, pero antes temos que pensar en servicios, sin menospreciar a nada, como o centro de día que estamos en elo, como o ambulatorio que estamos en elo, como o polígono industrial que estamos en elo, como o arranxo urxente das carreteras, como a mellora de todos os servicios en xeral, como é os ambulatorios que hai en Teos, existentes xa, e demais. Eso, evidentemente, é unha tarefa, a vivenda tamén, un montón de eixes nos que estamos traballando. E iso non quere decir que nos olvidemos para nada, porque, de feito, se se sube un 10% o orzamento é porque Teo propuso. Eu non quero que se diga, non, é que por falta de diñeiro non podemos, non, xa non vai nas excusas. No, totalmente de acordo. Ben, outro tema. Respecto á execución da sentencia do Hotel Congreso, temos algunha novedade? Sei que se lles impuso unha multa porque non... Se lles impuxeron varias multas coercitivas, estamos seguindo esa consecución, agora mesmo está nos servicios xurídicos, eu aí deixo traballar aos xurídicos, evidentemente. E non só os servicios xurídicos propios do propio Concello, sino que tamén os externos que nos asisten. Entón, me imagino que hai un número, xa se ten falado, de multas coercitivas a poñer, que sabes que van increchendo, e chegados un punto, bueno, pois pensaremos, está pensado xa, outro paso máis adiante. E... a última ou penúltima. Eso é unha sentencia xudicial, quero decir, e o que estamos facendo son os pasos que para ter bo fin e bo porto son os que debemos de seguir. Vale, a última sobre tráfico rodado. Nas curvas do Aido, últimamente, ou só me pasa a min, ou cada vez que paso hai un incidente con un camión, onte mesmo nos cruzamos con un tráiler doble cargado de leña. A semana pasada un señor maior quedou de tal susto que levou, parou o coche no medio, non pasaba o camión, non pasaba o señor, non pasábamos nadie. Pero mira, esa carretera non é da Diputación. Déjame terminar, yo voy a proponer. Efectivamente, é unha carretera que está causando... O que quería preguntar é se hai algunha limitación ao tipo de tráfico que pasa por esa carretera, se estes camións poden pasar ou se se pode solicitar algún tipo de limitación e a vez solicitar á Diputación que arranxe a carretera e que amplíe totalmente. Bueno, aquí trouximos unha moción que vos votachedes en contra os socialistas, que arranxaran todas as carreteras, era unha moción blanquísima ademais, na que dicíamos única e exclusivamente que arranxaran as carreteras da súa titularidade. Descoñezo, máis que as señales que podo ver como veciña que son, cando vou para ali a Luou, descoñezo se ten alguna limitación de camións ou de tráfico. Esa carretera está regulada íntegramente porque é da súa titularidade pola Diputación. De feito, bueno, tiña pensado, solicitei unha entrevista no mes de agosto co presidente e sigo esperando que me chame unha cita para expoñerle outra vez, por carta ou quinta vez, a parte da moción, pois, bueno, todas as necesidades que hai nas súas estradas, sobre todo a variante de Cacheiras, que non volvemos a saber máis, e que, bueno, o noso obxectivo, única e exclusivamente, é que manteñan as carreteras da súa titularidade porque nos interesa a seguridade dos veciños, exactamente igual que ti acabas de describir aquí, nada máis. Carreteras en Teo e en outros concellos, obviamente, que teñen limitado o paso a vehículos con exceso de... Claro, pero es que esta lle corresponde a eles e aos seus servicios delimitar. Eu xa máis do que lle falei das curvas da Castrillón, da carretera que medía 3 metros de anchura en toda a súa totalidade, que cada 2x3 había accidentes, a variante de Cacheiras,
que dentro do que cabe era a que menos me preocupaba, pero que decidiron empezar por aí, eu aplaudo. Pero, hombre, que agora nos deixen así tampouco me parece razonable. Ti deberías, é un consello, exixirlo, porque, bueno, igual tes máis facilidade que a mí, aínda que teño que decir que a mí sempre me recibeu. Agora é unha sorpresa que no... De feito, o portavoz do Grupo Popular ali na Diputación e dixo, oye, escribeuche a alcaldesa de Teo, quere vir a verte para falar de un proxecto e de outras cousas referentes a Teo. A Diputación o trataremos. E o último, e xa vos deixo marchar a todos. Bueno, foi tanto tempo. Bueno, esa son eu, a que di que os vades para casa. Perdón, pola miña parte. Que se levanta a sesión. Pola miña parte. Sei que, bueno, que vai a resultar pesado e demais, pero creo, ou eu estou confundida, ou seguimos sin Consello Escolar Municipal, casi 3 anos despois. A ver, creo que che explicou varias veces a concelleira que agora mesmo non está a pelota no seu tellado, que hai que buscar, bueno, pero mellor che explica María, que é a concelleira de área e está máis ao tanto do asunto. A verdade é que teño ganas de acabar con ese tema. E todos. Espero que sea pronto. Agora houve tamén, bueno, hai que cambiar o titular da AMPA do CRA, que estaba designado o anterior. Entendo que quedará a persoa que está agora, pero é logo as últimas persoas dos sindicatos. E penso darlle para diante despois disso. Bueno, en calquera caso tedes consellos tamén escolares, hai vehículos, a concelleira, a alcaldesa e todo o equipo de goberno, incluso a oposición, está ao tanto, se poden levar todos os... non quero decir que non sexa necesario, pero bueno, evidentemente non o hubo na legislatura pasada. Con isto non estou dicindo que non sexa, pero bueno, imprescindible tampouco parece. Está traballando, bueno, tenemos regulado 1000 cosas e outras 1000 que tiñemos. A concelleira está en elo, acaba de explicarche. Bueno, a ver si terminamos pronto co tema. Pablo, alguna cuestión máis, Maite? Pablo, Monse? Bueno, pois ahora sí, moi boa noite a todos e rematamos